Bueno, vou empezar presentándome a min. Eu son Carme e pertenzo á Asociación Enriqueta Otero. Para as que estades aquí e non coñecedes a Asociación Enriqueta Otero, fundouse no 2008 co fin de reivindicar o dereito de igualdade entre homes e mulleres en todos os ámbitos da sociedade e combater a violencia de xénero. Dende o principio foi todo de forma voluntaria, foron mulleres que participaron na asociación de forma voluntaria, hasta este último ano que tuvemos unha subvención da Deputación de Lugo, que o ben empregado, e gracias a esa subvención pudemos ampliar un pouquiño máis as nosas accións, non? Nesas accións sempre tuvemos a premisa de previr é mellor que curar, e por eso as nosas forzas sempre se centran en a formación e a educación como ferramenta de cambio. Algúnas das accións que levamos na asociación son as actividades e formacións en coles. Facemos diferentes talleres e cursos impartidos dende a nosa asociación, como, por exemplo, os cursos dunha linguaxe inclusiva. Tamén facemos actividades de rúa co obxectivo de visibilizar a lacra social que é o machismo e compartimos accións con outras asociacións en búsqueda de igualdade en diferentes ámbitos. Creo que falar da Asociación Enriqueta Otero sin falar de quen lle deu nome non ten sentido, non? Que pasa? Que se me puxera a falar de Enriqueta Otero probablemente me levaría moito tempo e a miña presentación sería moi longa. Así que só vos vou dicir que naceu aquí ao lado, en Castro Verde, no 1910, que era unha feminista, unha gran loitadora feminista e antifascista, que foi mestra gran parte da súa vida, sempre cunha óptica feminista, e agora sí que vos vou escoller unha anécdota da súa vida, podería escoller moitas, e vos invito a que non a conozades, que investiguedes un pouquiño sobre a súa vida, pero vou falar da anécdota que a mí dunha das que máis me gusta, non? E é que na época da guerra, ela, aparte de ter formación como mestra, tamén tiña formación como enfermeira e estuvo traballando no hospital de Carabanchel. Ali creou os hospitais Fogar Escola, que eran centros para a convalecencia onde se organizaban a diario clases, charlas e coloquios sobre temas de cultura, de actualidade e de orde sanitaria e social, cun funcionamento asambleario, e os propios ingresados realizaban un xornal. Esta labora foi importante porque a raíz de aí se fundaron as milicias da cultura, non? Ela participou nestas milicias da cultura e foron a resposta práctica ao alto grado de analfabetismo e de escasa cualificación dos soldados. Chegaron a situar unha especie de barracóns e chabolas onde se reunían soldados para aprender a ler, conversar e mesmo para realizar actividades culturais. As milicias e os milicianos da cultura lograron garantir que cando unha unidade de milicias de cultura era destruída por unha bomba, erguíase de novo mesmo antes de reparar as trincheiras. A propia Enriqueta, palabras delas, eran como símbolo de que a cultura debería estar en pé ante todo. Bueno, eso, invito-vos a que sigades lendo un poquinho máis se vos interesa sobre Enriqueta Otero. Paso a explicarvos un poquinho o porqué destas xornadas. A idea xurde porque tiñamos unha necesidade de recoller os diferentes camiños que hai dentro do feminismo galego. Camiños que, a pesar de ser diferentes e que en moitos casos recollen diferentes formas de traballar, consideramos que todos son necesarios e teñen o mesmo fin, que é a búsqueda da igualdade. Estes traballos feitos en diferentes ámbitos serán os que darán a coñecer as persoas que participarán no día de hoxe e de mañá. Como van a estar constituídas as xornadas? Vamos a ter 3 mesas hoxe e 3 mesas mañá, vale? En cada mesa vai haber 2 ponentes, ou, bueno, no de mañá temos 2 homes, e vai haber un descanso entre unha mesa e outra mesa, vale? Entre a segunda e a terceira de hoxe vamos facer unha paradiña máis longa e vamos ter aquí no pasillo da man dereita uns pinchos e algo para comer, vale? Bueno, antes de rematar esta breve presentación, quería dar as gracias a UNED e a Deputación e, sobre todo, ás persoas que van a participar hoxe e mañá e que nos axudan a que este soño se faiga realidade. E, para finalizar, quero facelo cunha frase que para min é moi importante, non? E que teño en conta en todos os ámbitos da miña vida,
e que non se pode ser feminista sola. Necesitamos compañeiras e compañeiras de camiño. Bueno, pois vou presentarvos a Nanina Santos Castroviejo, que vai ser a primeira ponente. O título da súa ponencia é Unha experiencia de xornalismo social e feminista. É profesora de música do Instituto de Brión, cofundadora da Asociación Galega da Muller entre 1976 e 77 e das comisións de lesbianas da AGM en 1982 e membro, actualmente, da equipa da redacción de Andaina, que é unha revista galega de pensamento feminista que se fundou no 83, non? Ata o día de hoxe. Bueno, pues, gracias. Boas tardes, moitas grazas ás Quetas por convidarnos a estar aquí e a contarnos un pouquiño a nosa experiencia. Bueno, Imagínome que non coñecedes a revista, pois vou a pasar a unhas pouquiñas diapositivas. En realidad, a mí me interesa máis a reflexión desta experiencia que decir cantos números sacamos, quen compoñemos a equipa de redacción, como nos movemos e todo isto, non? Pero vou a pasar bastante rapidamente diapositivas. O primeiro número, o número 0 de Andaina, sai a luz en xaneiro de 1983. Non sei se sodes capaces de viaxar aquel ano. A Galicia de 1983 non tiña moito que ver coa Galiza de hoxe. Teño aquí unha edición facsímil do número 0. Son 12 dobles páxinas, cor malva. Bueno, non ten tampouco casi nada que ver co último número editado que saliu en xaneiro de 2016, tanto por dentro como por fora. Pero a vontade e o que estaba detrás sigue remanecendo despois de todos estes anos, non? Por que esa revista? Por que nos planteamos facer esa revista en 1982 e sale a luz en 1983? Decimos, vou a ir un poquito sustancial, non? Porque se non somos nós as que levantamos a voz para denunciar a situación da muller, ninguén o fará por nós, e menos nestas circunstancias. Isto decíamos no editorial deste número 0, non? Cando todos os días aparecen noticias de mulleres maltratadas e violadas, de abortos malfeitos e en malas condicións e de discriminacións laborais, cando a muller é presentada como mero obxecto consumista de reclamo sexual na publicidade e cando dende as escolas continúa impartíndose un ensino discriminatorio, non podemos caer na trampa de que existen cuestións previas e máis importantes que cambiar na sociedade. Todo proxecto de cambio social que se plantexe como xusto deberá incluir dende o principio tamén a liberación da muller, porque senón non deixará de ser un engano máis. Bueno, isto é unha parte dese editorial. Por que decíamos isto ali? Logo me vou estender un pouquiño máis en isto. Porque a esquerda, tanto de sensibilidade nacionalista ou de clase obreira ou de proletariado ou de liberación popular, pensaba que había unha cuestión principal e que o da muller, como outras cousas, virían atrás tirando como se tira dunha cereixa, que non era tema para poñer en primeiro plano nin para loitar por ela. Así que de aí ven esa rabia de moitas mulleres que estábamos e militábamos na esquerda e decimos, deso nada. A liberación da muller é un tema para desde o principio. Bueno, tedes aí a portada, non me vou a estender, tampouco vou a estenderme aí. Coincide no tempo con este deseo de expresarse das organizaciones feministas entonces existentes. Aí tedes o primeiro número 0 do boletín A Salla, se ve mal, a fotografía non é boa, e o número 1 da Festa da Palabra Silenciada que sale en 83, despois a primeira é o boletín A Salla, despois a Andaina e despois a Festa da Palabra Silenciada. O número 1 non o teño para facer a foto, está aí o número 2 que é do 85. Pero este deseo do feminismo entonces existente de expresarse, de sair á rúa, de decir en papel, pois xa vedes que coincide no tempo, que non é un deseo solo de Andaina. Bueno, cando celebramos os 25 anos de Andaina, que fixemos unha
edición un tocho gordo, facendo unha selección de artigos e portadas. 25 anos se merecían un esforzo grande, isto trouxen para a asociación. Pois o artigo de Patricia Ares Chachero, que é unha das membros de Andaina, pois decía iso, non? Iniciouse ao comezo dos anos 83 e tras o pretensioso título de Andaina, revista do movimento feminista Galicia, vi a luz unha publicación fundamentalmente humilde e voluntariosa. 6 páxinas, é dicir, 12 páxinas en realidade, editadas de maneira artesanal, como vos acabo de ensinar, impresas a 2 tintas e unha a comprometida cor malva. Isto sí que me parece que, bueno, a veces orgullosa, a veces pretensiosa, ás veces modesta e humilde, pelexando contra o propio sectarismo e sempre comprometida coa liberación das mulleres. Dá fe das loitas do feminismo galego e das loitas das mulleres. Fai saber das publicacións feministas do país. Abordou e sigue abordando temas incómodos. Está nos asuntos que nos preocupan, inquedan e atan, remexe, furga, busca, entrevista e lembra mulleres. Solicita escritos sobre experiencias interesantes. Entrou e sigue entrando nos debates teóricos, nos políticos e nos sociais. Promove solidaridade coas mulleres máis desposuídas ou en situacións vulnerables, que non mulleres vulnerables. Ofrece espazo para decir ou saír a contracorrente mesmo do pensamento feminista maioritario en cuestións como a prostitución, aspectos da violencia ou publicidade. Isto é unha marca da casa, carimbo de Andaina, que foi e sigue sendo. Nada, vedes aí algunhas portadas, non me vou a deter moito en todo isto. Aquí hai un cambio de época. Bueno, cambiamos o subtítulo da revista, ese pretensioso revista do movimento feminista galego, a verdade é que non representaba a realidade. Nosotros formábamos parte do movimento feminista. É verdade que a Andaina naceu respaldada por moitas asociacións feministas, pero de aí a decir que era a revista do movimento feminista non deixaba de expresar pois un pouco o sectarismo do que fixemos gala no pasado, non? Esa reflexión a fixemos e decidimos cambiar o subtítulo cando, en xuño do 91, facemos un cambio. Tedes o último número desta primeira xeira, entonces non se chamaba primeira xeira, número 24, donde, por certo, vedes que a portada son e por que non dúas nais? Estábamos no 91 e Andaina sempre foi avanzada, non? E este é o primeiro número da segunda xeira. Aquí sí que decidimos titular Segunda Época e empezamos a numerar co número 1 outra vez. O sea, 24 números de primeira xeira empeza tal. E o subtítulo xa é Revista Galega de Pensamento Feminista. Isto sí que se corresponde coa realidade. Nos representamos a nós mesmas e somos quen de facer o que seamos quen de facer. Tampouco me vou a deter aí. Dúas portadas, podíamos poñer máis, pero xa sabedes que as portadas, que as fotos pesan moito. Esta sí que me interesa. Reparades nesa cuberta? Bueno, pois esta cuberta, en aquel entonces facíamos con moita frecuencia dosieres dentro da Andaina e o dosier desta era un dosier de sexo. Nosotros tiñamos un convenio coa Concellería da Muller de Vigo que nos mercaba revistas e incluía publicidade en Andaina. A sazón a concelleira era Ana Gandón e perderan as eleccións en Vigo e pasou a ocupar a secretaría Maite Fernández do PP. En canto recibiron esta revista, lles pareceu escandalosa e se deron de baixa no convenio. Dixeron, de sexo, nada. Isto tamén é interesante telo en conta. Estábamos en 1995, xa non era o ano 83, verdad? Pero é interesante este detalle. Outras cubertas desta xeira, pois aí tedes. E aquí hai un novo cambio. Poño o último número desa revista máis grande e o primeiro número do verán do 99. Bueno, parece que cambiamos e nos acomodamos, non é certo, pero postas así as dúas unha ao lado de outra, sí que poden dar un pouquiño esa impresión. Outras portadas, a veces aí se ocupa tamén nas portadas de temas, bueno, aí volve a haber cambios. E aquí tedes os últimos números desde 2013, que celebramos 30 anos. Non somos quen de sacar xa un número cada cuadrimestre e
facemos a nivel digital e sí que decidimos soster en papel un número ano, que é o que estamos facendo. Aquí están os últimos números, 64, 65 e 66, que é este, que saliu de decembro de 2015, saiu en xaneiro de 2000. Desto tamén vou a pasar porque interesante, pero non cabe todo e eu quero dicir máis cousas. Bueno, desta experiencia desta andaina de andaina, a nosa andaina das andainas, me gustaría reter, ou que retivéramos tres cousas, é o que nosotros valoramos. Naceu respaldada por un feixe de organizaciones daqueles existentes, Andaina fixo estas tres cousas que nosotros consideramos importantes. Son a facer e manter un núcleo humano activo, reflexivo, crítico, atento en xeral á sociedade galega na que vivimos. Dinámico, non sempre en relación ao activismo tal e como se entende, pero sí no sentido de estar moi atentas á evolución da sociedade na que vivimos, de non apoltronarnos, de non repetirnos, de non acomodarnos no pensamento. É un núcleo activo pequeno, somos mulleres concretas, con nomes, apelidos e cos nosos ensarillados bastante complexos, situacións laborais, amenazas de despedimentos, precarias, etc. Mulleres maiores con algúns problemas de saúde, atendendo a progenitores dependientes, atendendo a fillos, crisis amorosas e cousas de todo este tipo. Por que ten interés que diga isto? Pois porque o que é valioso é, atravesando todas estas dificultades e problemas, temos tido o valor e o seguimos tendo de non retirarnos a casa. Seguimos con dificultades, a veces retrasándonos, a veces incumplindo os nosos propios compromisos, pero mantendo esta revista que nos parece que sigue merecendo a pena que o fagamos. Bueno, das idades, pois, as máis novas 35 e as maiores 63, 65 anos. Digamos que nos extremos. Outro dos aspectos moi importantes, Andaina foi un documento, e é un documento sempre en galego, que ano tras ano foi deixando as pegadas do que o feminismo foi facendo neste país. Faltarán cousas, non cabe duda que nunca está todo, pero o grosso e o fundamental está aí, desde o noso punto de vista, ou desde o punto de vista noso. Que quero decir con noso? Non do punto de vista de Andaina, que é unha obviedade en relación ao editorial, ou aos editoriais de Andaina, sino desde o punto de vista non de quen quere ocultar ou ridiculizar ou esmorecer ou que esquezamos que isto é un logro feminista, das organizaciones feministas, tal e como estas foron ou sexan ou sigan sendo, non? É dicir, que a historia está contada desde ese punto de vista, non do punto de vista de non se sabe quen, non? Así as cousas, resulta impensable facer a historia do feminismo en este país e non acudir a Andaina, non revisar Andaina, non pasar por Andaina, non? Non era esta a idea de saída, como vos leín o que nos propuxéramos en aquel entonces, pero así foi resultando, e a verdade é que é valioso, non? Por dar fe do sucedido e por fixar a responsabilidade do feito. Mais, cando hai intereses desde a historia oficial en ocultar a veces ou... Sí, ocultar quen fai as cousas. A terceira cousa que tamén merece ser salientada, na nosa opinión, é que puxemos as claras que as mulleres somos quen de escribir, falar, documentar, investigar, crear a niveis rigorosos. E non hai máis que repasar Andaina para ver que isto é así. Antes, parecía que non había mulleres capaces. Facíasenos creer que isto era así e que por isto era o que explicaba que parlamentos, consellos, partidos, sindicatos, tertulias e cátedras estaban cheo de todo pirolos. Bueno, pois non. Non era certo. As razones de que estivera sempre todo varóns non era porque non houvese mulleres, sino por inercias, ou por non querer ver, ou por non facer o esforzo de buscar. Porque é certo, e non hai máis que repasar Andaina, en todos os terrenos e en todos os ámbitos, desde astronomía hasta fábricas de conservas, téxtil ou o que faga falta. Dito isto, esas tres cousas, eu quero reparar, teño... Sí, 10 minutitos, un poquito máis. Algúnas cousas nas que
nos interesa decir. O feminismo hoxe forma parte dos valores que se consideran positivos socialmente. Hoxe nadie se atreve en público a decir que as mulleres non deben ter idénticas oportunidades e dereitos que os varóns, que son eles quen teñen que tomar as decisións que atinxen a familia e as mulleres obedecer, que os varóns poden mallar nas mulleres, nas súas fillas, e que eles son máis listos, máis capaces, están mellor preparados pola naturaleza para desenvolverse na vida social, política, sexual ou cultural. Razón pola que deben ocupar os postos de dirección e mando en todos os eidos da sociedade, agás nos labores domésticos e de cuidados. Nadie se atreve a decir isto en público. Isto é un cambio abismal. E é un logro inmenso que moitas veces se perde de vista. E, aínda que interesadamente moita historia oficial esquece que foi gracias á loita feminista desenvolvida polas organizacións feministas e de mulleres desde os últimos anos do franquismo, estas dúas ideas eu creo que debemos de fixalas como un enorme patrimonio conquistado e conseguido. Non é certo que sempre estemos co mismo, non é certo que teñamos retrocedido, non é certo que as rapazas hoxe teñan menos ancellos de igualdade e liberdade que as súas nais ou as súas aboas. Como se mide isto? Como se ten medido isto? Onde están as fontes para decir isto como se dice? E non é verdade, por suposto, que calquera tempo pasado sexa mellor, sobre todo parece que é para deixarnos en bo lugar as que somos un poquito máis maiores, pero é que isto non é certo, non? A loita feminista desenvolvida desde os finais do franquismo e xa no posfranquismo foi unha loita minoritaria. Recibiu aplausos, pero recibiu críticas, recibiu apoios e tamén insultos e improperios de todo tipo por parte de homes e de mulleres, de xente máis vella e de xente máis nova, de sectores do pobo e de clases dominantes, e tamén de persoas activas socialmente en contra da opresión e das injusticias que teimaban que o feminismo e a loita feminista existente dividía a clase obreira, creaba contradicións no seo da nación, alteraba a paz e as boas relacións no interior das organizacións da esquerda, partidos, sindicatos, asociacións veciñais, etc. E, por suposto, alteraba a vida doméstica, removendo privilexios varonís que eran sempre gustosos para quen os detentaba. Ademais, o feito de que as mulleres empezaran a aparecer na vida pública dispostas a compartir o pastel, pois orixinou liortas de toda clase de condicións. Mesmo as típicas difamacións que para sacar a algunhas mulleres que eran rivales se lles difamou co tema co que sempre se difama as mulleres, o sexo. Das cuestións que vivimos e lembramos nosoutras en propia carne, ao igual que lle sucedeu ás nosas superaboas sufraxistas ou das defensoras do acceso das mulleres á educación ou ocupar postos públicos, era o interese por ignorar, ridiculizar ou desprestixiar, segundo os casos, a idea e a palabra feminismo ou feminista. Un xeito de crear un cordón sanitario que arredara as mulleres, que as dividira en boas e malas, as que reivindican ben e as que reivindican mal, as que teñen razón e as que na teñen. E para que interesa crear este cordón sanitario? Pois, basicamente, para dividirnos e para impedir que traballemos xuntas. Hai moitas maneiras de traballar. Aplaudir, apoiar, promover, simpatizar, reivindicando en casa, moitas maneiras. Entón, ridiculizar as feministas, ao feminismo, é sempre interesado. Promova isto homes ou mulleres, clases dominantes ou clases populares, dá igual quen o promova. Nesto tamén temos avanzado, e temos avanzado moitísimo. Non hai máis que mirar un pouco para atrás. É verdad que sigue habendo tribunos e medios de comunicación teimudos en identificar feminismo con abuso das mulleres, desexo das mulleres de virar a tortilla, en fin, bla, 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 bla. Bueno, deso hai, sempre hai, seguramente, non? Pero isto non é así. Esa idea de Eva tirada dunha costela de Adán é responsable dos males da humanidade desde a incitación a bailar co Adán ao sexo, o froito prohibido, que para a xerarquía católica da Iglesia Católica é o mesmo, non? Eu creo que cos moitos matices, e creo que se plantea a asociación con estas xornadas, moitos matices e a veces discrepancias notables e importantes que existen dentro do feminismo, eu creo que non hai razón para que nos reclamemos e que busquemos cada vez máis que todo o mundo nos sintamos formando parte do feminismo como unha ideoloxía liberadora que promove a igualdade e a liberdade das mulleres
e tamén dos homes, como non. Nosoutros evoluímos na nosa andaina feminista. Son moitos anos e sería horrible que non tiveramos evoluído, a verdad, que só medráramos en anos, non? Nos comezos nosos, debedoras un pouco das ideas da esquerda, da que sin duda procedíamos, non? Pois a clase obreira ou a nación ou o pobo, e para nosotros a muller como suxeito forte do feminismo, non? Non as mulleres de carne e oso, non as mulleres con intereses diversos, senón a muller. Era unha idea, bueno, foi a idea que fundamentou o feminismo naquele entonces, non? Non me vou estender moito en isto, sería moi interesante, pero iso é outra charla, non? Froito daquele xeito de entender a liberación da muller e a opresión da muller e a muller mesma, participamos algo de posicións un pouquiño coercitivas. Había unha maneira de ser feminista ou boa feminista. E éramos críticas con algunhas cousas que hoxe non só non somos en absoluto, sino que mirando para atrás nos avergoñamos un pouco, aínda que nos recoñecemos en eso, non? Si te pintas, si levas tacóns, si eres nai te gusta cuidar dos teus fillos, si eres unha hétero moi recalcitrante, si eres un... En fin, todo isto caía certa sombra de sospeita. Parece que era unha forma menos boa de ser feminista. Nosotras, aínda que non fomos moito desto, ao lado de outras congéneres e organizacións feministas, tamén participamos de eso. Hoxe partillamos os desexos de igualdade de oportunidades, empoderamento e liberdade das mulleres con todos os feminismos. Sin embargo, temos discrepancias e eu vou a falar só de dúas que nos inquietan moito. Unha primeira, que me referín un pouquiño antes, a infravaloración dos enormes logros conseguidos. Xa o expliquei antes, pero por que volvo a isto? Porque ten unha derivada preocupante. En aquel entonces, como xa vos contei, o que pensaba a esquerda en aquel momento, a esquerda que era o sector activo da sociedade e o que traballaba e pulaba para cambiala, era unha sociedade horrible, a verdad? Pensaba que o feminismo era unha cousa secundaria ou de terceiro ou cuarto orden. E, ademais, as mulleres que estábamos militando na esquerda padecíamos no interior das organizaciones a subalternidade e nos sentíamos bastante mal. Daí naceu a nosa rabia e daí a necesidade e o interese de crear organizaciones de mulleres exclusivamente mulleres, autónomas, non só de partidos, sindicatos, sino tamén dos homes. Entón, isto foi moi valioso en aquel momento e durante moitos anos porque empoderou as mulleres, porque obligou a esquerda a rectificar, a cambiar de punto de vista tamén a sociedade, a incorporar a, bueno, moitas cousas que xa coñecedes, non? Hoxe eu creo que a situación é moi distinta e que non hai moitas razones para que o feminismo, así todo tomado en conxunto, arrede aos homes das súas organizaciones. Eu creo, nosotras pensamos que homes e mulleres temos que batallar no feminismo e temos que facelo, seguramente de moitas maneiras e pluralmente, pero non botando os homes fora e dicindo que o único que teñen é que obedecer ou secundar as cousas que as mulleres ou as organizaciones feministas din. Non. Teñen tanto que aportar, ou moito que aportar, moito que correxer, por suposto. Unha cousa nada pequena é os seus egos e o desexo sempre bastante presente de conducir o mando da televisión, o mando da sociedade e estar sempre en primeiro termo, non? As mulleres tamén temos cousas que correxer. E a segunda idea, na que nos inquieta moito, se cadra coa idea de unha certa idea de que a alienación das mulleres ou situacións de vulnerabilidade lles impide tomar decisións acaídas, por exemplo, en relación á prostitución ou a hora de non denunciar situacións de malos tratos de media e alta intensidade. O que precisarían de alguén que sí sabe o que convén a esas mulleres, decida por elas e a salve. Nos inquieta moitísimo esta posición, non? Se de traballadoras do sexo falamos, se lles nega a capacidade de decisión e de discernimento, as que optan por ese xeito de gañarse o sustento. Se fala delas como prostituídas, tratadas, traficadas, sempre como suxeitos pasivos. Sobre o particular, quero avisar, e ademais é importante que o faga, non confundir
o exercicio da prostitución con trata, e tampouco confundir, como se fai interesadamente, trata con tráfico. Son cousas diferentes. Na prostitución, como en casi todo, tamén hai violencia. Claro que hai trata e claro que hai tráfico. Claro que hai abusos de todo tipo, igual que en outros traballos. Por exemplo, no servicio doméstico, onde hai violencia, abusos de todo tipo, hai trata e hai tráfico. Sin embargo, nadie, cando fala do servicio doméstico, di que o servicio doméstico é violencia. E, sin embargo, sin empacho ningún, demasiadísima xente di que prostitución é violencia. Non, na prostitución tamén hai violencia. Por certo, 2 traballos hiperfeminizados, un mal visto pero ben pago e outro ben visto e mal pago. A diferencia non é pequena. Na cuestión da violencia machista ou de género, como queramos decir, de media e de alta intensidade. Tamén hai sectores feministas, e non só, que din que as mulleres que a están padecendo teñen que denunciar, que as que non o fan mal, dan mal exemplo e non salen desa situación terrible na que está. Mesmo a lei tampouco prevé axudas para iso. Estamos seguras de que hai casos así, pero que estamos segurísimas é de que a maioría de mulleres que padecen violencia deste tipo e non denuncian teñen razóns ben sopesadas para non o facer e saben o que fan e saben por que o fan. Nos pensamos que atrás destas, puxen 2 exemplos, que atrás desto o que se pode rastrear, e é terrible, son ideas e prácticas daquela antiquísima, milenaria idea de que as mulleres precisan ou precisamos que alguén nos tutele, porque non somos auténticas de todo. Así que alguén debe tomar as decisións, sobre todo daquelas que non saben tomar as decisións, pais, maridos, curas, xueces, xinecólogos, Estado ou feministas máis avezadas. Non compartimos este xeito de pensar nin actuar. As mulleres somos capaces de tomar as nosas decisións e gobernar as nosas vidas, escollendo o que podamos escoller. Nadie pode escoller en abstracto. Entre raíña e limpiar vómitos en un barco de pasaxe, nadie escolle, verdad? Non é unha escolla posible. As escollas non son abstractas, son concretas. Escollemos dentro do que podemos. Se nos equivocamos, polo menos as equivocacións serán nosas. E delas poderemos aprender. E na nosa opinión, esta é unha componente esencial do feminismo. A capacidade das mulleres de axencia. Decidimos, facemos e gobernamos as nosas vidas. Non me estendo máis, tiña máis para acabar, pero creo que estou fora de tempo. Somos capaces e valiosas e temos que seguir loitando para que a sociedade así o recoñeza, para que siga cambiando a súa mirada sobre as mulleres, para que nós mesmas sigamos cambiando a nosa mirada sobre as mulleres, porque se nos educou en algo terrible e seguimos creendo que somos menos capaces, que valemos menos, e que eles valen máis, e que por iso temos que ter sempre un home ao lado para valer máis. E isto non é así, isto hai que cambiarlo, hai que seguir cambiando. Moitas gracias. Bueno, a verdade é que a miña labor de hoxe de facer de moderadora é un pouco difícil porque tuve unha sorte de conocer a Nanina fai 2 anos e tuve unha sorte, que isto calquera pode ter, de ler libros de Teresa, non? Entón, o de cortarlle o tempo, que conste que me fastidia. Bueno, pois, gracias, Nanina, e agora tocalle o turno a Teresa, vai colocar o seu... Bueno, Teresa é profesora de Lingüística Xeral na Universidade de Santiago de Compostela, escritora, e é unha experta en lingüística e feminismo, recibiu varios premios polas súas publicacións. Poderíamos aproveitar, ainda que despois da ponencia de Teresa temos un tempo para preguntas, se queredes aproveitar mentres que estamos co tema da tecnoloxía, se preguntarlle algo a Teresa, a Nanina, perdón, pois é o momento. E se non, despois teremos máis tempo para iso. Teresa dice que non se atreve a decir en público
Todo eso. Pero as redes sociales sí que se creen, non? Non, interesa. As cousas non están tan abertas, na miña de que tiña opinión, de que todo está, as mulleres poden elegir. As ser pobres tamén poden elegir. Non, Teresa, non está o mundo ainda. Na miña opinión, perdona, non é unha reflexión que fago. Sería estupendo que fase, pero non é. Poden elegir, pero hai que ter un contexto para poder. Poden elegir a ser pobres tamén. No, por iso dixen eu que eliximos dentro do que podemos, pero que dentro do que podemos, Non podemos casi nada. pero moitísimo máis que hai 10 anos. E xa non te digo que hai 30. A que sí? Non quero monopolizar a palabra. No, a mí me parece que é interesante a reflexión, o que dices. Eu penso que as cousas están bastante. Hai moito que facer. Era moitísimo máis urgente, non sei se é a palabra, o feminismo, cando ti falas, que despois morreu durante, sí, grupos pequenos, porque a muller sempre nunca estuvo agrupada. Ese é o gran problema. A muller nunca tuvo a taberna para socializarse, sempre estuvo no núcleo, estuvo aislada. Entón, ese feminismo, eu que son maior que ti, vivino tamén, pero logo morreu. Non seguiron pensando grupos importantes, claro, pero aislados non. Cando se leen as redes sociales, aparece aí un rechazo a toda esta verdade que non o sou eu, a todos. As cousas non están, na miña opinión, na realidade, porque sí, en público sí, pero non ten nada que ver. Bueno, cando dicían público, a ver, se falamos de algúns sectores da xerarquía da Iglesia Católica, dicen barbaridades en público, no púlpito e na COPE e en 13 Televisión. Sí, deben de matizar eso. Quero decir que antes o normal, o corriente era marcho correndo que se chega tarde o meu home báteme. Isto era unha expresión que eu conocín. Eu escoitei eso, e non de unha muller nin de tres. Vou correndo que se chego a casa o meu home bate, se chego tarde o meu home báteme. Por exemplo, no, vamos a ver, no, se consideraba normal. Eu creo que non igual, que menos. Aínda que é terrible, eso hoxe non está ben visto. Antes se falaba desto e se dicía os trapos sucios lávanse en casa. Non? Quero dicir que é peligroso decir que non temos avanzado, porque a verdade, a mí me gustaría que describirmos cosas que eu vivín e non estou falando de como excepciones, Bueno, non estou falando como excepciones. E como nos correron non só a gorrazos, sino con escobas a nosotros en Santiago de Compostela, facendo propaganda a prol da liberdade e da información de anticonceptivos e entregando folletos. E nos correron a gorrazos e con escobas. E estou falando do ano 77, 78, por exemplo. Quer dizer que a distancia é sideral. E xa cando empezamos a falar de aborto, que foi desde o principio, quer dizer que eu sí que creo que hai cambios. Creo que hai moitísimo por avanzar e por facer. Moitísimo. Desde logo, para o que a mí me gustaría, hai moitísimo. E hai, xa estás para... Pero deben de matizar o de nadie se atreve en público. Con eso non quere decir que en privado, verdad? Sí. Logo continuamos, vale, que as preguntas, e deixamos agora o turno a Teresa. Hola, que tal? Boa tarde. Con tantos problemas técnicos, problemas de tardanzas e demais, bueno, teño que comezar disculpándome. Para min é unha honra estar aquí hoxe en Lugo, que é o lugar onde eu comecei a aprender moitas cousas, tamén feminismo, porque estudei aquí os 3 primeiros anos da universidade, e é unha honra estar convidada pola Asociación Masquetas e estar na mesma mesa que está na Nina Santos. Vou falar de algo bastante menos interesante que a ela, de algo moito máis teórico, pero que ven a conto con isto de incorporar as nosas mochilas. No meu caso, eu traballo como profesora universitaria e vénsenos pedindo os profesores de diferentes niveis de
docentes, que acomodemos un pouco os nosos perfis, as materias que impartimos, á necesidade de introducir coñecementos lilás. Bueno, que se nos die que o coñecemento do feminismo é un coñecemento transversal que debe incorporarse. Normalmente isto dá problemas ás persoas e dá especialmente problemas cando unha persoa traballa na universidade onde se supón que está ese gran coñecemento, o coñecemento científico, e que este empírico, é notorio, é verdadeiro e non é ideolóxico como o do feminismo. Quería revisar un pouco algunhas destas cuestións, porque moito me temo que moitas de nós nacemos ao feminismo como activistas e, por tanto, situamos o xénero como unha reivindicación, ou como algo político, ético, ideolóxico. E en algún momento, e o mellor o século XXI é xa o momento, vai haber que colocar tamén estas ideoloxías no centro dos grandes procesos, de onde se decide o mundo. Por exemplo, no centro da investigación científica. E entón o feminismo pasaría a ser tamén un modelo de coñecemento. Claro, teríamos varias posibilidades. Na primeira, estudamos o coñecemento que se produce en torno ao xénero. Isto é o que se ven facendo e moi habitual nas universidades americanas e vai sendo cada vez máis habitual por aquí, cando se estudan, por exemplo, másters feministas, másters de estudos feministas ou de estudos especificamente de xénero. Formamos especialistas en feminismo. O problema é que estes ou estas especialistas en feminismo apenas teñen con quen falar. Especializanse niso, mas iso queda como un gueto. A segunda posibilidade sería que se puidese practicar un coñecemento sen xénero. Isto é o que pensan a maior parte dos meus colegas cando dan clase na universidade, que, bueno, eles son profesores de macrobioloxía ou microbioloxía ou de arquitectura ou de historia de Galiza e que, bueno, isto non ten nada a ver co xénero. A terceira posibilidade que a que eu propoño é a de que todo coñecemento neste momento debe ter unha orientación de xénero e esta non é unha orientación calquera, é unha orientación crítica, unha orientación que debe rectificar un pouco as conductas históricas. O que se nos di con frecuencia é que os profesores, cando queren incorporar esta perspectiva, pois non poden, porque a súa disciplina xa está establecida. E a miña resposta é onde é difícil ver a orientación, probablemente nos falte algo. Porque a ciencia é unha actividade humana, é un discurso. Así que as hipóteses e os procedementos que organiza son construcións humanas e, por tanto, están sexualizadas ou están xenerizadas. E vai haber que ollar para iso. Intuitiva e popularmente a ciencia é moitas cousas, non as vou repasar porque temos pouco tempo, mas en xeral a ciencia é o que fan os científicos, eses señores que se visten de bata branca, por exemplo, para anunciar deterxente Colón. Tú ves o anuncio de deterxente e ves que hai un señor con bata branca e ficas moito máis convencida de que está ben. Os científicos sempre están de acordo, popularmente, todo o mundo está de acordo, non, hai escolas científicas que se enfrentan. No criterio empírico, a ciencia está comprobada experimentalmente, en realidade non é así, os buratos negros no espazo non nos comprobou ninguén, mas funciona. E, ademais, a ciencia proxectase no mundo real, ou seja, que vale para algo. Ningún destes criterios é válido. Normalmente, para definir nas ciencias, diríamos que é un tipo de coñecemento non o único e que procura algún tipo de verdade e usa o método hipotético dedutivo, con cuidadiño, porque o método hipotético dedutivo tamén o deben utilizar os que fan apostas de cabalos, non son ciencias, por agora. Vamos a supoñer entonces que tamén un coñecemento, por iso poño aí en vermello, suxeito a crítica e que obtén a través de procedementos rigorosos e sistemáticos algo que me parece moi importante, o que non entra nas charlas de café. Coñecemento novo e non trivial, as dúas cousas. Entón, como vai ter carácter histórico, pois vai ter que irse revisando todo o tempo, todo o tempo. E nas ciencias, probablemente, algunhas delas, as máis formais, tipo a matemática, pois probablemente poden ser máis resistentes a introducir coñecementos como o xénero. Pero tanto as ciencias naturais como as ciencias humanas deberían estar volcadas á consideración do xénero como algo fulcral. En particular, as ciencias humanas, onde o coñecemento non é de observador, onde o ser humano se coñece a sí mesmo, ten un coñecemento de axente, deberían ser todas elas especialmente sensíveis ao enfoque de xénero. Mas o que temos é que o feminismo nos últimos 30 ou 40 anos veu practicando unha crítica radical contra a ciencia e contra a tecnoloxía, dicindo que era unha estrutura patriarcal. Non é extraño, todas as ciencias son modelos de coñecemento que están practicados por instancias elitistas
e, por tanto, xa por definición van ser patriarcais. E, ademais, probablemente intentan perpetuar ou manter modelos ou estruturas caducas porque, bueno, as ciencias están consagradas por academías e, por tanto, tenden a institucionalizarse e tenden, digamos, a estar un pouco resesas. Por poñer exemplos, na práctica do direito, por exemplo, só o traballo feminista, aquí súmame completamente a todo o que dicía Nanina antes, de que o mundo non está indo para atrás. Solo a práctica e o debate feminista explica que nas legislacións de diferentes estados se fose ampliando o concepto de violación, que durante moito tempo estaba circunscrito a unha relación coital e non a calquera outro tipo de abuso manifesto que se pudese realizar sobre o corpo dunha muller. En medicina, por exemplo, é relativamente novedosa a utilización dun concepto como violencia obstétrica, que, como sabedes, se refire á violencia que se practica sobre as mulleres durante os exames ginecolóxicos e, en particular, durante os partos. Que as mulleres en Occidente paramos en posición horizontal ou coas pernas para arriba, contrario á lei da gravidade, é unha violencia do momento en que solo ten a ver esa postura con que o médico estea na postura máis cómoda para ele operar. En lingüística, por exemplo, que é o campo que a mí me ocupa como especialista, a violencia evidente sería un masculino xenérico, que se foi corrixido e está a ser corrixido é polo impacto que o propio feminismo foi creando na sociedade, pola mala conciencia que fomos creando acerca de que non se pode estar falando continuadamente en masculino, ou que facelo é exercer como mínimo unha discriminación das nenas con respecto aos nenos ou das mulleres con respecto aos homes. En economía, o debate feminista, por exemplo, iría a corrixir esa tendencia a falar das grandes cifras, do PIB de un Estado, en lugar de falar que mesmo no modelo máis tradicional de sociedade, onde as funcións, os roles están especializados por sexos, cando os romanos levantaron unha civilización, debeu ser tamén porque alguén facía cuidados sobre os que levantaban aí a ponte, o acueducto. Isto me obriga, antes de revisar algunhas desas aplicacións, a sumarme de novo a Nanina dicindo que os feminismos si foran mudando o mundo. Por iso teñen neste momento que mudar tamén a ciencia. Hai dous momentos ou dous fitos históricos fundamentais que acontecen no século XX para o feminismo, para o devenir das ideas feministas. O primeiro é a publicación no ano 49 do Segundo Sexo, de Simone de Beauvoir, onde por primeira vez unha filósofa vai atreverse a decir unha frase tan radical e tan clara como esa de que non se nace muller, que se chega a ser muller. Así que non hai nada de natural nos roles que nos asignaron as tribus nas que nos criaron. Simplemente, se fosen outras as prácticas pedagóxicas, as prácticas psicolóxicas, o que se esperaba de nós, mulleres, as cousas poderían ser distintas. Mais, no ano 1990, Judith Butler vai, de alguna maneira, corrixir a Simone de Beauvoir ou vai facerlle boicot ideolóxico inesperado, porque se nesa visión o sexo era anatómico e o xénero era social, si Judith Butler vai dicer, perdón, é que tamén o sexo é cultural. Recoñecemos as anatomías a partir de determinados patróns que nos obrigan a dualismo. Hai moitos corpos humanos que nacen andróxinos ou que nacen, a veces, con diferencias cromosomáticas con respecto a ese patrón, individuos XXY. Hai numerosos comportamentos, prácticas corporais, aparencias que desafían a dualidade. O sexo é cultural e o único que estamos facendo co xénero é continuamente performarlo. Estamos actuando para intentar mostrar que efectivamente somos unha muller ou que efectivamente somos un home ou que efectivamente somos algún tipo intermedio entre eses dous. Como vedes, esas dúas filósofas estaban poñendo en xaque a pedagogía, a psicoloxía e a socioloxía no primeiro dos casos, a medicina e a filosofía no segundo. Mas, claro, no devir das ideas feministas poderíamos ter ido un pouco máis atrás e poderíamos ter falado de como nacen as ideas de igualdade, como nacen en torno á Revolución Francesa. Non o vou facer, porque creo que a vista de hoxe un dos perigos que se nos ofrece coa pasaxe do tempo é ver a domesticación a que nos podería levar implantar ese modelo estritamente.
Parece que a única perspectiva dunha igualdade elevada a extremo sería colocar as mulleres nas posicións e roles ocupados tradicionalmente polos homes. Destaco este caso, que facer unha crítica ao feminismo institucional, porque nas ciencias é moi fácil que se acabe practicando isto, o sea, simplemente colocando mulleres premios Nobel, ou simplemente falando da dificultade que podemos ter as académicas para rachar os teitos de cristal. E, bueno, ao mellor hai un risco aí, o mellor é que as mulleres, para ser humanas, temos que parecernos aos homes, ou algo parecido. Non podemos ser humanas a nosa propia maneira. Por iso a min me teñen interesado máis feminismos que se sitúan máis en modelos contrapoder, moitas veces en modelos anarquistas, mas non necesariamente, onde a definición de muller se ensancha lixeiramente sobre o facto de ter ou non vaxina para identificarse con o outro no sentido racial, o outro no sentido de prácticas, identidades, esencias. E iso vai implicar decolonizar o feminismo e vai implicar que se recoñezan na axenda feminista moitas das cuestións que, bueno, durante moito tempo non estaban no feminismo occidental. Porque se algúns feminismos son aceites por posicións de poder e impoñen a súa axenda, isto torna unha forma de imperialismo. Colocovos aí algúns nomes: Mayling Blackwell entre as feministas chicanas, Saba Mahmood entre as feministas exipcias, Tarsila Rivera entre as feministas andinas, Hailey Mary Tripp entre as feministas ugandesas, Amina Mama entre as feministas nixerianas. Son mulleres que coinciden en pouco, unas son moi teóricas e outras nada teóricas. Coincidirían pouco, ao mellor, se tivesen que organizar xuntas unha manifestación, mas todas coinciden en denunciar a familia, o Estado e o capitalismo como indicadores do imperialismo e como parte da opresión de xénero. Por iso, nestes modelos, decía eu antes que o xénero se agranda para relacionarse con as respostas, relacionar o sexismo coas respostas ao racismo, ao especialismo, o sea, ao dominio de unhas especies por outras, a exploración da natureza, a exploración da clase traballadora e do terceiro mundo. Algúnas destas feministas que máis me interesan fixeron duras críticas ao feminismo institucional. Bell Hooks, das Women of Color, decía nos anos 80: o feminismo non estará a tornar un movimento para mulleres burguesas e brancas. E aínda que, bueno, desde a Galiza probablemente non teñamos esa impresión, hai que entender a encrucillada en que podía situarse unha muller que, por un lado, se situaba ao lado das demais mulleres como feminista e, por outro lado, tamén se sentía como negra e se colocaba ao lado de outros compañeiros no seu destino racial con respecto a estas supostas mulleres feministas burguesas e brancas. Chandra Talpade Mohanty marcou como o feminismo europeo tipificaba as mulleres do terceiro mundo como religiosas, tradicionais, menores de idade, ignorantes, domésticas. E alguna vez eu me teño preguntado se esta non é a visión que tendemos a ter da muller galega tradicional, como esa muller atrasada, analfabeta, religiosa, e non teremos tamén algo que aprender das nosas seguramente insubordinadas aboas. Por iso, a mí me interesou moito durante moitos anos, ou durante os últimos 10 anos, as variantes que teñen a ver co ecofeminismo. Unha serie de variantes, pero coloco aí algunhas autoras, Vandana Shiva é sin dúbida un movimento de referencia, que abriron un pouco esa axenda feminista a cuestións nas que probablemente en Occidente non podíamos pensar tan claramente. Vandana Shiva, que é física e premio Nobel alternativo, participou no movimento Chipko. En Uttar Pradesh, na India, había unha gran compañía forestal que quería comprar todas as terras para facer un monocultivo forestal, e ofrecía aos homes traballo. Os homes estaban contentos porque iban ter un soldo, mas as mulleres pensaron que sin as súas pequenas hortas non poderían alimentar as súas fillas e fillos. Entón fixeron o que fan sempre as mulleres, utilizar o seu corpo como arma, e atáronse ás árbores. Ese movimento Chipko pode dar unha idea de como as mulleres se enfrontaron á idea da ciencia tradicional. Na idea da ciencia tradicional, a muller era moi próxima ao animal, era a natureza, fronte ao home, que era a sociedade. Claro, a primeira reacción do feminismo é dicir: nós tamén temos alma, nós tamén podemos ser científicas, nós non somos corpo. Pero ao mellor a segunda, nun segundo momento, é dicer: que non temos alma? Estupendo, quen quería un alma? Que resulta que somos casi animais? Estupendo, e quen quería ser o teu robot? Así
Así que estas vinculacións entre a natureza e as mulleres parecen interesantes para recuperar parte da nosa tradición galega. Por iso colocaba aí, non me vou deter a leelo, algún texto que neste caso escribín eu, denunciando como o vocabulario tradicional de tratamento da materia forestal en galego, por exemplo, das fragas, en galego dice que se pinchan, que se cimbran, ou creo que é moi elocuente que se vergan. Eso marca como visualizamos ese poder masculino sobre a natureza e marca un pouco esa idea ecofeminista de que os homes dominaron a natureza igual que dominaron as mulleres. Cando digo que se abre a axenda feminista a outras reivindicacións, diredes, cais? Bueno, pois a propiedade da terra, que pasa coa auga, que moitas das mulleres do mundo teñen a axenda tan ocupada levando auga que non se poden ocupar de outras das cuestións que a nós nos interesan ou non se ocupan tantas veces. Da maternidade, do direito a non concebir fillos e fillas ou do dereito a concebilos e sen que un Estado exerza unha política natalicia determinada. E desta revisión dos dereitos dos animais nun momento de colapso enerxético como o momento que estamos a viver, un momento en que se anuncia o decrecentismo como unha medida, eu creo que urxente e necesaria, ainda que os partidos políticos non a teñan nas súas axendas, eu creo que hai que notar a tendencia dos feminismos a caminar cara a esas perspectivas ecolóxicas como un indicativo da nosa vanguarda. E, en xeral, a cuarta idea sería frente á homoxeneidade de calquera proxecto biolóxico onde a muller está definida anatómicamente ou cromosómicamente ou biolóxicamente a pluralidade da experiencia de ser mulleres. Iso marcaría como algo común para todos os feminismos unha serie de puntos chave, un mínimo común múltiplo. Estaríamos por unha transformación social con unha nova forma de concebir a natureza, unha nova ética, unha crítica da tecnoloxía e da ciencia patriarcais, unha política sobre democracia de bases e unha actitude positiva para a utopía. Vai implicar isto, saltome algo porque temos o tempo un pouco xusto, vai implicar isto que teñamos como feministas que atrincherarnos contra os tópicos, e Nanina xa se referiu a eles, dos medios de comunicación, contra a idea de que pretendemos darlle a volta a tortilla, que pretendemos ser agora o xénero dominante, e tamén ser moi críticas coa idea de que podemos estar privilexiando a nosa experiencia convertendo-a na experiencia universal das mulleres. Cada muller só é unha muller, non é todas as mulleres. Mas penso, como persoa que traballa na universidade, que todas as ciencias legitimaron discursos sobre o xénero que estaban demostrando en falso a inferioridade das mulleres. Poñovos aí algúns exemplos. Durante moito tempo, os anatomistas mediron o cerebro para falar de inferioridade das mulleres. As mulleres temos cerebros máis pequenos. Non contaron con que tiñamos esqueletos máis pequenos, que eran proporcionais. Tamén falaron de que a nosa falta de agresividade nos incapacitaba para o liderado. Isto está, ademais, neste momento en que a universidade está vendida ao capitalismo e a empresa, pois isto é o último, xa non podemos ser líderes ni dirixir proxectos. Que desgracia. Falouse da nosa falta de habilidade espacial para explicar a nosa falta de autonomía. E a pregunta forte volve a ser a mesma. Acaso as mulleres temos que ser iguais aos homes para ser consideradas humanas? Creo que nos horizonte como feministas debería estar a posibilidade de poder eliminar eses antigos debates da diferencia e da igualdade que están máis ou menos representados aí para colocarnos nun estadio utópico onde a división de xénero, existindo, sexa tan insignificante como a de color de cabelo ou a de color de ollos entre as persoas. E iso que sitúa que temos á frente? Bueno, pois temos que aplicar ás ciencias unha visión diferente. Nun curso que tiven a oportunidade de dar ao profesorado da Universidade de Santiago de Compostela, algúns compañeiros me decían, todo isto está moi ben, aprendemos moito, moi interesante, tal, pero, por exemplo, eu dedícome á microbioloxía. Cando entro no laboratorio, como podo ter unha perspectiva feminista? Claro, había un problema que eu non sei nada de microbioloxía. E o diálogo parecía que iba a estar difícil, até que revisas un momentito a historia da disciplina.
Hai un famoso caso, que é o caso Semmelweis, entre os microbiólogos é moi coñecido. Semmelweis era un médico que un pouco anterior a Pasteur, e antes de que se soubese da existencia de bacterias, este home levaba a un hospital en Viena. E que pasaba? Que curioso, todas as mulleres puérperas, todas as mulleres que acababan de parir, morrían a lo loco, morrían moito máis que se parisen na súa casa, e non se sabía por qué. Isto iba pasando, facían estatísticas, morrían. Até que o home tivo a gran idea de que quizáis se os médicos se lavasen as mans antes de examinalas, pois igual non morrían. E a idea foi boa e as mulleres deixaron de morrer. Parece que Semmelweis non soubo formular isto tan coherentemente como Pasteur uns anos despois, pero o que obtivo foi que o mandaron a un psiquiátrico porque os demais médicos les molestaba isto de que se supusese que eran eles os que trasladaban esa materia cadavérica. Chamaban en ese momento materia cadavérica. En realidade, todos os que examinaban as mulleres viñan antes de facer disección a cadáveres e por eso morrían as mulleres. Ese mínimo exemplo me valía para pensar se as que estivesen no hospital, en lugar de ser mulleres novas e en plena saúde, que é o que é unha muller cando pare, se fose unha epidemia xeralizada, lembramos, por exemplo, os casos do terrorismo fronte á violencia machista, tería reaccionado a sociedade de outra maneira? E parece que isto convenceu os microbiólogos. En arquitectura, por exemplo, hai importantísimos exemplos de como a construción das cidades é unha construción masculina. É a construción para un individuo autónomo, un individuo áxil, ten que ser ademais novo, ten que ser forte, ten que poder moverse con toda a autonomía. Mas a mí me interesa máis o caso de algunhas feministas argentinas, arquitectas, que marcan a casa como un espacio particular de campo de concentración, xa o decía antes Betty Friedan, non? As nosas casas modernas teñen tantos electrodomésticos para que todo estea tan precioso como nos anuncios onde hai que se pasa así un algodón, non? E sale o algodón limpo, esa casa ten que estar como un laboratorio, non? Que acaba vendose como é un territorio patriarcal. A min, cando leía estas arquitectas, me viña a cabeza a lectura de Foucault, donde na historia da sexualidade lembra, a verdade é que nunca sei xa se o di Foucault ou inventei eu mentras lía, e entón non sei como facer a cita. Se é de Foucault, atribuímos a él, e se é miña era igual. Nun piso normal, un piso de protección oficial, en cuántos cuartos cabe unha cama grande nas que se pode facer sexo? En un, non? Así que a casa moderna puritaniza. Se pensamos solo eso, xa non é extraño pensar que a casa pode ter un cuarto de castigo e ese cuarto estar cómodamente amoblado con moitos electrodomésticos. Non sei como vamos de tempo. Eu é que vos escoito e me perdo tamén. 5 minutos. Vale, a ver se intento resumir, solo para dar algún outro exemplo. Eu gosto moito dun exemplo que ten a ver coa ética e co dereito, donde unha feminista, Carol Gilligan, revisaba unha investigación previa. Ela actuou nunha investigación cando era unha estudante, nos últimos anos, unha investigación de Kohlberg sobre o desenvolvemento moral. Este investigador pasaba test a nenos e nenas de 12 anos e decía que os nenos tiñan máis autonomía moral porque eran capaces de, se se les puña un dilema, de facer abstraccións. Entón, el usaba un dilema moi bonito que era o dilema de Heinz. Heinz ten a súa muller moi enferma e esa noite ten que conseguir unha medicina. Entón, que fai? Vai á farmacia, abre a farmacia a pesar de que o farmacéutico non está, rompe os cristais e acolle. Isto está ben ou mal? E parece que moitos dos nenos decían que estaba ben porque era unha urxencia e moitas das nenas decían que estaba mal porque non se rouba. Gilligan volve a estas experiencias 20 anos despois para decir que as nenas non din que está mal porque se corresponda con un código, sino porque son mellores mediadoras. O que as nenas querían contestar no test era algo como, se pode falar co farmacéutico, ir á súa casa e explicarlle, non tes que acabarlle coas súas vitrinas, non? Esta idea para min é interesante porque indicaría que no dereito o dereito é moi masculino, puesto que se construe sobre códigos
O código sería algo como está ben facer tal cousa en tal momento, está ben matar ou non está ben matar. Bueno, está mal, non? Se supón que os códigos din que está mal. Mentres que as mulleres parece que tendemos máis a negociación, do estilo de, bueno, pode estar a favor do aborto e non sempre estar a favor de todo o aborto, en todas as condicións, e en todas as feministas temos negociado moito isto. Si vamos á medicina, e sei que me estendo demais, durante moito tempo os médicos falaron de que as mulleres éramos histéricas, que o noso útero, en relación á lúa, rexía a nosa conduta. Mas os médicos siguen facendo máis, e as médicas, facendo máis o noso mesmo cando nos din que somatizamos, e que somatizamos moito máis do que somatizan eles. Quizáis hai algo que hai que revisar aquí, igual que coñecido na literatura feminista o feito de que os infartos de miocardio sempre se divulga cual é a súa sintomatoloxía nos homes e non se divulga tanto cual é a súa sintomatoloxía nas mulleres, que é diferente. Iba a determe máis na lingüística porque é o meu caso, pero creo que non vai dar tempo. Solo vou dicir unha cousa. Hai moitas diferencias entre o que facemos diferentes feministas con respecto á linguaxe. Non todas falamos igual. Para algunhas é moi agresivo sempre que non se fale en feminino completamente. Para outras, eu inclúme nelas, é importante escrever con arroba para marcar que os sexos e os xéneros son múltiples, son variables, son diferentes. Mas creo que, e apoio de novo a Nina no que decía antes, mudaron tanto as cousas que hoxe xa mesmo, non vou citar ninguén, pero alguna persoa que é moi destacada no goberno da comunidade autónoma galega utiliza con frecuencia, cando quere captar a benevolencia de quen lle interesa, un galegos e galegas. Indicativo, por tanto, de que o masculino xenérico xa non nos vale. É certo que como feministas vamos reaxir en contra de que se use como unha captatio benevolencia, que non incorpore outros valores. Mas a idea de que eu poida dirixirme a un grupo, de que eu ou calquera, podamos dirixirnos a un grupo falando en masculino, non só é antiga, non só é desacertada, sino que é unha maneira de exercer unha discriminación que moi facilmente podemos evitar. Se as persoas que nos afixemos a mudar os nosos hábitos lingüísticos, estamos, digamos, en mellor forma mental para non discriminar menos a outras persoas por outras cousas, por cuestións de raza, por cuestións ideolóxicas, por cuestións de outro estilo. Por iso sí considero que hai unha gran vitoria no feminismo cando conseguimos nos últimos anos impor a frase, a expresión violencia machista ou violencia de xénero por encima de aquela outra violencia doméstica, porque parece que iguala que un señor asesine a súa compañeira con non sei, facerlle así o canario, que está moi mal facerlle así o canario, mas non é equiparável. E esa expresión, a súa vez, era moito mellor, moito máis indicativa, moito máis expresiva que a clásica de crime paixonal que aínda se encontra nas hemerotecas. Vou saltar todo isto. Porque hai unha última cousa que sí quero dicer. Non me vou parar na historia. Dúas cousas de un minuto cada unha. Medio. Por exemplo, eu tiven que asistir en algún momento para avaliar a impronta feminista dos traballos de investigación que se fan nas universidades galegas. E un traballo que foi, tivo unha mención, non contou co meu voto. Ese traballo revisaba unha serie de mulleres que tiveron en premio Nobel en Economía, ou outros non hai un premio Nobel de Matemáticas, pero premio Nobel en Economía ou outros premios moi importantes en Matemáticas, e o reunía, en eso consistía o traballo, reunir unha serie de mulleres destacadas. E a mí me parece que, sendo eso facer memoria, eso non é aínda incorporar unha perspectiva feminista. Porque incorporar unha perspectiva feminista para mí implica incorporar o outro. Entón, se estamos traballando desde as matemáticas, por exemplo, pareceme moitísimo máis subversivo recordar que, por exemplo, a astronomía floreceu en Europa a partir do século XVII porque había observatorios onde había que facer un traballo inmensamente aburrido de anotar a 604 xa este lucero, a 605 se esconde. E ese traballo solo o realizaron mulleres. Eso sí é incorporar unha perspectiva feminista. Marcar que algunhas persoas tiveron o premio Nobel e ademais teñen vaxina non é exactamente, para min, aínda feminismo.
A última. As mulleres artistas levan tempo utilizando o seu corpo. Cando unha muller se coloca, é a propietaria da cámara, a propietaria dos medios de producción, e ao mesmo tempo se fotografía despida, está mostrándonos algo moito máis forte que o seu corpo. Está permitíndonos construir un relato que nos permita vengarnos de todas as veces en que nos cosificaron. E eu non creo que o relato das mulleres artistas, que é o que máis me interesa nos últimos anos, poida ser menoscabado. Por iso coloco estas imaxes de Ana Mendieta, unha das artistas que máis me interesan, para dicer algo, e con isto rematar. Con frecuencia me convidan en xornadas feministas para falar de como os medios de comunicación trivializan o corpo das mulleres. Non quero asistir a eso, négome a asistir a eso. Eso xa o sabemos. Xa sabemos que a publicidade nos explota a todos e a todas. Vai explorar todo o que poida. Se vai cebar neso. Tamén pode explorar o corpo dun home cando abusa da súa violencia física, da súa forza física e o manda estar descargando camións. Non me interesa tanto eso, cuanto o feito de que as mulleres artistas nos deron un arma contra o poder. Cando vexo un anuncio como este, donde este é un anuncio de coches usados e coloca esta señora estupenda e letra pequena aí debaixo que non a podedes ver, probablemente pon Paula Hernández, 40 anos, 2 veces divorciada. Entón, hai moitas persoas que creen ter unha lectura feminista dicindo están masacrando a esta muller porque resulta que está dicindo que é un coche usado. Bueno, eu creo que neses casos debemos recuperar o que nos deron as artistas cando nos mostraron o seu corpo. E debo agradecer eu en particular á revista Andaina, que chamou a miña atención hai uns anos nun número que dedicabades un espacio a Hannah Wilke. Hannah Wilke é esta artista que estades vendo aquí. Fíxose moitísimas, era fotógrafa e utilizou o seu corpo despido moitas veces como motivo de inspiración. Se eu coloco así só estas fotos, poderíamos facer esa análise facilona e dicir, esta chica é unha modelo e a están explotando. É bastante máis difícil facelo cando se ven as últimas fotos de Hannah Wilke. Deben mediar 10 ou 15 anos entre unas e outras. Unha enfermidade moi dura acabou con ela en pouco tempo e ela pediulle ao seu compañeiro que a fotografiase até o final, agonizando. Ese interese con que ela olla a cámara na fotografía da esquerda ou esa agonía que ela mandou representar indican que as mulleres tamén podemos facernos con o noso propio controlar o noso propio corpo. Ainda temos alguna estrategia para reapropiarnos dos discursos do poder. Se isto fose así na arte, pensade o que poderíamos facer se estendemos a arquitectura, a microbioloxía, o dereito, a ética, a lingüística e as matemáticas, perspectivas que non só incorporen mulleres, ou que non só estean pensando en que as mulleres na universidade temos que ser reitoras, vicerreitoras, xefas de departamento e rachar cos teitos de cristal, mas que incorporásemos unha visión alternativa. Como sería X, sendo X a arte, a beleza, o sexo, a teoría científica, si X fose pensado tamén polas mulleres. Moito obrigada. Bueno, ahora temos un momentiño para facer as preguntas que vos apeteza a Teresa e a Nanina. Xa, pero o tempo é... Iso toda a vida, iso todo. Iso todo. Ou algunha reflexión, non ten por que ser pregunta. Casi todo. Uso en cuestión do mundo público, concebido unha persoa que non somos nós. E que dice que iso é verdade, e ela dice que hai que ver. Algo así. Quería facer unha pregunta, unha curiosidade a Marina sobre a revista, sobre como é o proceso de elección dos temas e como decidides vos cales son os temas que ides tratar en cada libro. Un pouco polo que puxeche da portada. No, pero por exemplo, da portada do 91 que ti mesma dixeche que eran adiantados o tempo que é verdade que salían dúas mulleres tal, un pouco saber se
responder esa reflexión vosas ou en torno ás cousas que pasan no vosso contexto. Non sei, un pouco, sei que é un pouco complexo, pero... Sí, complexo sobre todo porque non o dixen, pero así, en Andaina nadie somos profesionais do xornalismo, nadie vive deso, nadie se dedica a eso profesionalmente, así que é un produto amateur. Como eliximos? Pois ten que ver coas nosas sensibilidades, somos un grupo heteroxéneo que nos respectamos, aprendemos unhas de outras, estamos en sitios distintos socialmente e, polo tanto, pois a mirada e a sensibilidade é distinta. Entón, as propostas veñen según quen as teña, non? É indudable que cando algo emerxe fortemente a nivel social, pois eso, nosotros non somos insensibles a eso, non? E eso forma parte do que fomos quen de ir facendo. Hai números que a nos sorprenden a nosotras mismas porque salen bastante redondos, outros son, non vou dicir un asco, pero son moi desequilibrados e nosotras o vemos así, non? Quero dicir, non é... E é difícil porque facemos todo bastante a trancas e a barrancas, Nos gustaría contar con máis colaboracións, con xente que se animara a escribir, a veces pedimos, nos dicen que sí, logo non nos mandan. Sabereis que as mulleres teñen tendencia e propensión ao agrafismo e entón é difícil escribir, escribir algunhas. Bueno, no número 0, a mí sí que me parece que eso, eu creo que Andaina sempre fomos valientes en relación a abordar temas incómodos e a ir por diante. No número 0 de Andaina salía dentro, e eu quixen que Carmen me presentara así, a recén creada Comisión de Lesbianas da Asociación Galega da Muller. Ollo, non era Comisión de Lesbianismo, iso era máis fácil, non? Non, Comisión de Lesbianas. Estamos aquí, temos nomes, estou falando de 1983. Ou por que non dúas nais no 91, ou outras portadas, ou non só portadas, non? Eu creo que esa valentía no sentido de atreverse, que é algo que eu creo que estaría ben que nos atreveramos todas, non? Eu creo que somos valientes en xeral, bueno, somos cobardes para unhas cousas e valientes para outras, según cada unha, pero eu sí que creo que hai que tirar un poquito, porque cambiar a sociedade require un poquito de coraxe. Cando digo a sociedade, non digo só a sociedade abstracta, sino os nosos pequenos entornos, non? Familiares, de amizades, de... Hai que tirar un poquinho para diante. Entón, bueno, Andaina, pois nada, se ti queres propoñer algo para Andaina, hai sitio para que escribas e para que propoñas, incluso para que te sumes, encantadas, non? Non sei se te dá satisfacción. Sí. Recibimos moitas críticas pola nosa valentía tamén desde o propio feminismo, en cousas, sí. E iso pois, non nos botou atrás, as recollimos, pensamos sobre elas, pero creemos que está ben en ese sentido que fixemos, non? Atrevernos a ter un pensamento a contracorriente tamén. Ali había unha palabra. Non levantaste o nome. Levanto el blog, está por aquí a mirada. Gustaríame preguntarle a Teresa, despois da súa exposición, que comparto ben ampla, ben abrindo moitísimas interrogantes, polo menos a mí, nese zoom que nos levache por momentos hacia un escenario e moitas veces ben longe do, parece a mí, do status actual, non? Ainda que se deran moitos pasos, como se acaba de demostrar aí, con feitos, nese camiño da reapropiación dos escenarios, das ciencias, de todo, da sociedade, en definitiva, que chanzos encontras ti necesarios, porque de repente non aparecemos con esa xa reapropiación, senón que hai que ir paseniñamente moitas veces, como acaba de comentar a compañeira. Entón, en aras de facer algún traballo nese camiño de reapropiarnos, que cousas son necesarias, que podemos ir facendo, porque entendo que
ti tamén tuveche que recorrer un camiño para despregar todas as antenas e todas as preguntas ata que te tuveche que plantexar hasta chegar aos plantexamentos que hoxe compartiche con nós, non? Entón, gustaríame que matizaras un poquinho máis ese camiño, non? Bueno, é unha pregunta moi difícil, Unha pregunta moi difícil. Normalmente, como feministas, temos unha tendencia, neste caso, de coñecemento, a buscar a memoria das nosas avoas. Seguro que é necesario. Seguro que é necesario que saibamos cuántas químicas houbo, cuántas médicas houbo, cuántas artistas houbo. É necesario porque eso evita a maior, que non se nos dá. Mas creo que hai moitas décadas xa que ninguén se atreve a decir que non podemos entrar nun campo. Entón, ás veces, esa tendencia a buscar as avoas acaba converténdose en manuais de autoaxuda. Ai, sí, que ben que encontro aquí unha pioneira de... Pois está estupendo, un traballo de recopilación, un traballo folky, está estupendo se te dá satisfacción. Mas para mí o importante é como enfocamos a nosa alteridade. Ser feminista implica abordar unha outredade. Entón, como se aplica esa outredade a cada campo do saber? E claro, aí os campos de saber sí que son moi variados nas súas metodoloxías. Sí que non se pode falar, non se pode contestar en xeral, vai implicar en cada un traballo diferente. Por iso intentaba dar así algúns exemplos representativos de que non é o mesmo traballando en cada disciplina. Mas esa vai ser a pregunta e eu creo que para responder esa pregunta non fai falta ter tampouco ningún corpo. Eu quero creer de min que son feminista independentemente do corpo que teño. O sea, que sería feminista igualmente se tivese nacido home ou en algún outro estado intermedio. Por iso sí creo que é perfectamente plausible que nos próximos anos as investigacións de xénero non sexan ese xineceo a que moitas veces na práctica se converte, que os homes incorporen tamén os seus proxectos de investigación, os seus conceptos, as súas prácticas, esa perspectiva. Porque unha perspectiva crítica e a ciencia sempre ten que ser crítica. Sinto non poder dar pistas, pero teria que saber en que disciplina. Bueno, suficiente, quero dicir que tampouco non teño eu a amplitude de miras como ese despegamento que se echa aí de moitas disciplinas, pero sí que me parece interesante esa outra volta que hai que buscar en calquer caso, en calquer disciplina, que acaba de haber unhas xornadas de arquitectura, e me parece moi interesante a lectura que se podía facer, por exemplo, a partir do que ti expuxeche hoxe, quero dicir que... Ahora, venme unha idea á cabeza. Hai ano e medio a Real Academia Española sacou un informe dicindo que, máis ou menos, viva o masculino xenérico. Entón, nos argumentos, además dos argumentos tradicionais, de historia da lingua e todos así moi actuais, pois decía o autor, que se chama Ignacio Bosque, que é un ilustre académico, decía que el ten moitas amigas, que as súas amigas son moi inteligentes e que ninguna se ofende cando a chaman en masculino, non? A mí eso me produce unha reflexión, que cantidade de filólogas se licencian todos os anos nas universidades e como non adoptaron ninguna perspectiva de xénero nos seus estudos e como aínda non se fixeron feministas porque non lles coincidiu un episodio da súa vida particular para sensibilizarse con o movimento, pois saen por aí repetindo que nenos significa nenos e nenas. Entón, vai ser un problema de perspectiva de coñecemento, non vai ser un problema derivado dos corpos que teñamos, nin siquiera das prácticas que teñamos, lamentablemente. Mira, Teresa, eu cando recurro a miña abuela, sucede o seguinte. Se miña abuela, ahora de vida a mí, día, o sea que ti eres feminista. O sea, ti te levantas unha mañá, moi cedo, organizas a casa, vas ao teu traballo, tens que facer cursos para actualizarte, non tes un minuto para ti. O sea que iso é o feminismo a liberación. Pois miña neniña, non conseguiche nada, estás pagando un precio moi alto, non che compensa nada. A ver, é que está dentro o da lingua, eu regulome con grupos que dicen que todos e todas, por que
creo que as cousas están mudando, que fomos conseguindo que mudasen. Hai homes que falan en feminino, en público. E con eso performan algo moi importante, fan de unha maneira, bueno, moi pedagóxica, resulta moito máis brutal que o fagamos nós, que poderíamos ser interpretadas como alguén que lle dá a volta a tortilla e nada máis. Creo que son máis esperanzadora niso. E, bueno, con respecto da túa avoa, terías que valorar ti se che compensa ou non. Eu creo que as nosas vidas mudaron con respecto ás das nosas avoas. E que, aínda que teñamos, sí, aínda que ás veces nos sintamos moi cansas, bueno, solo un poquito de liberdade de movimentos, en todos os sentidos, ben pagou. As cousas que se podían ensinar, es que, a ver, eu estou de acordo que eso temos que valorar cada unha, pero o vestido, o xeito de comportarse, que non podían salir nin ser autónomas nin ir de aquí para ali, salvo algunhas mulleres que estaban aperreadas. Es que eu creo que os cambios son abismales, é dicir, a posibilidade de elexir e escoller é moitísimo máis amplia. Es que eu creo que isto non se pode negar. Como xeralidade, despois sempre hai excepcións, pero creo que como xeral isto é innegable. O mesmo acceso obrigado aos estudios de nenos e nenas até os 16 anos, bueno, es que isto é un cambio na sociedade galega, es que sideral, absolutamente sideral. 100 anos antes as mulleres non podían acceder ao ensino. E 100 anos é pouco. Non podían acceder. Xa non falo de que cando eu era nena iba á escola quen quería e quen podía, non era obrigado a ir á escola. Non era obrigado, polo tanto, de aí se derivaba que o analfabetismo femenino fose moi elevado na sociedade galega. O masculino tamén lle chegaba, Quero dicir que eu creo que medir os cambios é importante, non pasalos por alto, A vida é dura. Foi non sempre. Eu creo que esa moto que nos venden cando somos pequenos ou as expectativas que nos facemos na cabeza do que vai ser a vida e a realidade da vida hai unha distancia moi grande, non? Pero non sei, cada quen midamos. Eu, desde logo, estou moi contenta de ter accedido ao feminismo. Para mí supuso moita felicidade. E non quero dicir que non aportara tamén sufrimentos, necesidade de cuestionarme moitas cousas, de romper cousas para as que fora educada, e iso é doloroso porque tes que violentar cousas túas que están dentro de ti, non? E dicir, non, claro que valgo para isto, ou claro que non só valgo para aquelo, ou me vou a negar a isto, ou vou a... Pero a mí me compensa con creces, estou encantadísima e creo que hai que transmitir eso e desde logo eu a miña aula, as miñas aulas, levo eso un día e outro día, Bueno, eu creo que con estas palabras da Nanina tan bonitas para rematar esta mesa, vale? E voulle deixar o meu posto a Cris, que é compañeira tamén das Quetas, e podedes subir as seguintes ponentes. Podemos Sí? irnos. Vale, boas tardes a todas e a todos. Eu son Cristina, son voluntaria das Quetas dende fai 2 anos. Son feminista tamén, que é importante dicilo. Vou a ser a moderadora da segunda mesa. Para min é un honor sentarme agora mesmo ao lado de Laura Bugallo e de Cristina Palacios, un honor inmenso. De feito, creo que estou nerviosa, non por vos, creo que por elas, imagínate. Imaginadevos. Non mordemos, verdad, Laura? Non, nese sentido. Aquí non. Nada, iso, comentar que cando falamos de feminismo, falamos de diversidade, é moi importante ter en conta esa palabra e crear espazos para todas as persoas. É algo que eu creo que fan dunha forma moi marcada, tanto Cristina como Laura. Iso, vai a comezar agora a falar Laura, e vai a ter media horiña para falar, e despois terá media horiña Cristina tamén. Vou a comezar iso falando un poquinho sobre Laura, simplemente unha breve reseña. A súa ponencia titúlase Da loita transexual á loita transfeminista. É activista transfeminista, mestra e pedagoga social, sindicalista, membra do Foro Galego de Inmigración e membra de Stop Desafiuzamentos Compostela. Nada, simplemente comentar que Laura Bugallo leva protexendo, axudando, acompañando a grupos sociais considerados dende o patriarcado como vulnerables dende fai décadas.
a grupos como pode ser no ámbito da inmigración, do colectivo LGTB, prostitución e demais. Quería dicir un anaquiño, unha frase simplemente de Itziar Ziga, que no seu libro Malditas, unha estirpe transfeminista, no que un dos capítulos fala sobre Laura Bugallo, demostra, en referencia a Laura, demostra que se pode loitar por todo a vez, sen prioridades e sen renuncias, que sí se pode. Eu creo que define moi ben o que fai Laura, que non escatima en activismo nin en loita. E nada, xa lle dou paso, que estamos desexando escutarlo a todos, así que, nada, vamos adiante. Si, se queres este, porque despois... Prefires, porque así... Isto pesa moitísimo. Perfecto. Ben, boa tarde. Agradecer a todas as que estades na organización de podermos estar aquí. Sí que mordemos, non mordemos aquí, pero mordemos e moito, e cando nos deixan, ben que mordemos, aínda que ás veces tamén recibimos o que chaman estranxería ordes de expulsión, que podan ser pois todos eses procesos judiciais que nos levan a moitas levaron xa aos secuestros que lle chaman cárceres, non? Eses temas de represión, e que, bueno, eu ainda estou pendente. O 7 de xuño, daqui a un mes, pois verei a súa señora suiza, estou como unha suiza un tanto ruín, acaso hai algunha boa, non? E fiscais, pois xa non dixo nada, non sei quen estuda a fiscalía, pero desde logo ten que ser antes feixista, porque non entendo que poida ser fiscal unha persoa do común, da nosa xente, non? Pídeme 3 anos, pero aí estou. Bah, malo será cuac, aínda que a represión no Estado español coñecémola, non? En carne propia, sempre propia, porque nunca é allea. Ben, eu o nome da palestra puxenlle ese porque un pouco, como vedes, non traio papéis porque os papéis están na miña pel, non? Están escritos na nosa historia colectiva. E un pouco, tampouco vou facer aí unha cronoloxía sistemática así, digamos, moi empírica, porque a empírica en todo caso é a nosa experiencia. E daí xorde ese título e isto que quero trasladar, que en todo caso é algo que sempre se pode criticar, evidentemente, rebater, sempre podemos chegar a un acordo, sabendo que parto sempre de un proverbio chinés que é a miña vida, non? Hai 3 verdades, a túa, a miña verdadeira, para que discutir? En todo caso, falemos. Ben, a loita transexual xurdiu nos anos 80 como forza no Estado español, xa existía a nivel mundial, mas aquí no Estado español xurdiu merced de algunhas compañeiras, para min está na miña xenealoxía, porque xa abonda de que nos dean xenealoxías, cando Nanina falaba agora que cheguei tarde, disculpar as anteriores relatoras que chegara tarde, logo coñecida o GPS perdeu, e pouco máis non chego aquí. Antes dábanos unha xenealoxía, aínda anda por casa un libro da historia cristiá da miña mãe cando estudaba. Eu aínda tive formación do Espírito Nacional, son dunha xeración, polo tanto, non? Hoxe 52, cumpro, parabéns. Nese momento saíron algunhas compañeiras que quitaron moito pó, quitaron moita terra no camiño que tiñamos, e nomeadamente para min, dentro da miña xenealoxía, está Juana Ramos Cantó, compañeira madrileña, non? Moi coñecida en algúns ámbitos, vinculada á esquerda, porque ser trans non implica unha ideoloxía. Dentro das trans encontrades de todo, incluso eu acho que algunha é do Partido Popular e algunha do Opus Dei. Benvida a ese grupo, está contenta. Está equivocada, pero contenta. Ben, e outra sería Kim Pérez Figares, que é unha compañera de Graná, quizáis sexa hoxe por hoxe a nosa aboa, porque xa ten os seus aniños, xa está xubilada, e coñeceu en carne propia o que era pasar de catedrático de Filosofía e Historia a ser catedrática cando a meteron para un curruncho para que non tivese que dar aulas, porque claro, que ia pensar as súas discentes, as súas alumnas, de un profe que agora era unha profa, non? Bueno, pois esas dúas abriron un camiño e foi un camiño traballado, non? Tamén con moitos guiños, non? Moita xente que creou ao redor un pequeno colchón afectivo político, que foi Cristina Garayzábal Elizalde, que a coñeceredes ou non, pero hoxe está
é unha das máis activas como psicóloga e como activista no grupo de Taira, das mulleres prostitutas traballadoras do sexo en Madrid, na defensa dos dereitos sociais e políticos das compañeras traballadoras do sexo, e outra en Par Pineda Erdocia, máis coñecida, aparte a súa trayectoria desde Hernani, cando saiu, que era do PK, do Partido Comunista, dos MCs, e ali eran os MKs, porque CES non teñen Euskal Herria, pois todas estas, nas primeiras xornadas feministas onde irrumpen, xa choveu. Foi no ano 1993, nunhas primeiras xornadas onde o feminismo non todo respiraba ben, e sobre todo porque nos vían a nós como o último intento, as mulleres trans, o último intento dos homes de inmiscuirse no mundo das mulleres, non? Ben, era unha realidade coa que había que loitar, había que traballar, en todo caso, desde o meu proverbio chinés, pois teñamos moito que falar, nada que discutir, e aí foise labrando unha sinerxia moi linda, non? Tamén houve encontronazos, e aínda hoxe pode haber algunha compañeira que si ben estamos nos momentos de loita ao carón, loitando polo feminismo, polos nosos dereitos de mulleres, nun momento dado mirábanos, ollaban para nós dun xeito un tanto frío ou mesmo ás veces hostil. Todo isto foise creando con unha sinerxia tamén cos colectivos lesbi gay no seu momento. Aquí na Galiza teñamos xa colectivos, evidente. Do mundo trans teño vos que dicer que no ano 1995-96, cando Laura xorde, non había, por máis que a incipiente informática falaba das estatísticas estas que nos matan, non? Sempre nos dan estatísticas para resolver un problema, e a estatística é tan fría que non arroupa nada. E dicía que unha de cada 30.000 persoas era unha persoa trans. Eu ollaba a Compostela, a miña Compostela amada, a Armada conquistada, e dicía, somos 96.000 habitantes, onde están as outras dúas? Deberían de aparecer en algún momento, non? Compostela o Cascobello, cando menos é pequeno, podese pasear ben. Nunca foi o caso, non? E durante moito tempo, tiven que recorrer o convoio, o tren, para ir até Madrid, onde si me encontraba con compañeras onde coñecín a Juana Ramos en Transexualia, e tamén algunha xente da Cogan, e na Galiza existía a colectividade lesbi gay, o colectivo Legais, que xa non existe, da nosa compañera máis coñecida, quizáis, Suárez Briones, e outros colectivos gais, como era o CGC, o colectivo gay de Compostela, Boga, das compañeras lesbianas. Hoxe hai moito máis, aínda que non existen moitas colectividades, tamén é certo. Tamén, e aí unha cousa que eu plantexo sempre, non crear tantas colectividades e participar máis na sociedade, non? Estar aí onde nos apeteza, se na asociación de veciñas do noso barrio, estar aí, se nunha organización sindical, estar aí, facer presencia e loitar polos nosos dereitos, se no mundo feminista tamén, e que na Marcha Mundial das Mulleres no ano 2000 se incluíran algún punto, non foi algo baladí que xurdira así dunha compañeira, senón que, era tamén porque estábamos aí algunhas facendo presenza. Todo iso, na Galiza, para que saibades, fixose a primeira proposición non de lei, e topamos cos sempiternos gobernantes que temos aquí, chamados Partido Popular, e o señor Santalices, que ainda perdura, non? O señor do Partido Popular, creo que é médico, e presentamos unha proposición non de lei para atender o tema trans a un nivel médico, non? O debate, evidentemente, non lo vou reproducir, está na hemeroteca, non perdades o tempo, foi ruín, moi ruín, enfrontándonos con outras solicitudes de atención médica, como pode ser odontoloxía, oftalmoloxía, cuestións que nós tamén padecemos, porque eu teño dor de moas, teño necesidade de lentes, non por ser trans estou exenta das outras doenzas. En todo caso, o noso non é unha doenza. Plantexamos sempre que nós o que podíamos ser atendidas, sobre todo, ela falará máis da cuestión das nais pais de nenas e nenos trans, que é unha utopía feita realidade, porque imaginade que na nosa época existira. Para min é velas e, non sei, é a hostia, non? Quero dicer, porque, é aquelo que nunca existira, de repente existe, e non só existe, senón que rompe cunha forza que, creo que foi o martes, estiveron aí plantexando que non vou pisar o que ela poida comentar, pero, plantexando a nivel educativo unha proposta moi, moi, moi valente, non? Agora depende tamén da nosa docencia.
Temos docentes de todo tipo, temos docentes maravillosas, pero tamén temos docentes que, pois eu que estudei magisterio, había xente que odiaba as crianzas, era unha carreira que querían facer por ter algo. Bueno, todo isto fomos conformando unha colectividade cada vez máis ampla, xa nos entendíamos, sobre todo, nos podemos significar que somos feministas desde o primeiro momento, polo menos as que somos conscientes, a que non estamos abstraídas pola sociedade, porque a nós de repente sí que notamos como perdimos dereitos. María Xosé Queizán, nunhas xornadas feministas organizadas pola non sei como é, a Asociación de Sexoloxía do Estado Español, en Xixón, no ano 2001, plantexábame como conscientemente podías pasar de un primeiro vagón en canto a sociedade como vagóns de poder a un segundo vagón, e dixen, mira, María Xosé, é que nós non fomos para un segundo, caímos nun terceiro ou no de cola, e ali compartimos con todas, con as maricas, coas bollo, compartimos un vagón, onde estamos tamén coas traballadoras do sexo, porque o verdadeiro experimento de Torricelli non sabía explicar, e é que a xente que nos mantemos ás marxes non por afán de estar nas marxes, sino porque nos empurran cara ás marxes, nos autocomunicamos dun xeito bárbaramente lindo. Porque aí fora hai unha corrente de necesidade que leva a confluir moito máis. De aí veremos como xorde colectivo, a rede transfeminista. Nos, naquel momento, fomos conformando esas interrelacións e nos anos, fun as primeiras jornadas que fun do ámbito estatal, da coordenadora estatal, que fan debería ser cada ano, pero normalmente son cada 10 ou cada 9 anos. No ano 2000 en Córdoba, nunha palestra que creo que foi o bautizo máis grande social que tiven, político, porque me contaran que ian ser 800 compañeras e ao final eran 1200 e pico as que estaban naquela sala inmensa. Pois unha compañera preguntou que lle pedíamos nós as transexuais, naquele momento si nos significaban as feministas. A pregunta, desde o cariño, desde a sororidade, se lle comentou. Realmente nós non pedimos nada ás feministas, nós somos feministas porque nós fomos roubadas de dereitos que se nos daban per se por ter nacido varóns e de repente perdimos eses dereitos porque se nos significou socialmente xa como mulleres. Nada máis e sin ánimos de entrar en leas coa miña entidade sindical da cal vivo, eu desaparecín da Comisión Internacional do sindicato porque tomaron a decisión por min, unha tutela, pensando en min, desapareciches da Comisión Internacional. Porque, claro, ian vir outros sindicatos de outros lugares do mundo, eu tería que explicar. Perdón, non estou enaxenada, non perdín nada do meu cerebro, como tamén se me dixo por parte dun compañeiro, na cirurxía, referíase a él. En todo caso, todas esas brincadeiras que non eran brincadeiras, que realmente era algo máis que noxento, por iso digo que mordo, pois foron tecendo o noso sentir. Entendémonos, ademais, dentro da nosa xenealoxía, que están todas, pode estar Enriqueta Outeiro, como pode estar as Simonas, Simone de Beauvoir, poden estar Virginie Despentes, pode estar Preciado, Paul Preciado, hoxe, Lucas Platero, Icía Arciga, e alén desta península, Anabela Rocha en Portugal, Mascareñas, ou en América Latina Elizabeth Vázquez en Ecuador, Carelia Ramos en Guatemala, milleiros de compañeras que fan a nosa xenealoxía, o que pasa que nós non facemos nin igrexas nin santuarios, pero aí están, en todo caso. E ben, todo isto, foi tamén así aos poucos, conformando o noso pensamento feminista e tamén facendo lectura, por iso falo moitas veces en moitos escritos dos feminismos, porque evidentemente non nos imos encontrar ningunha de nós, si Beatriz Mato, a conselleira, nos di que ela é feminista que quere participar. Evidentemente, en algúns feminismos con ela non, porque eu entendo máis o meu feminismo como proletaria, como obreira. Entón, evidentemente non me suma sentarme con Esperanza Aguirre, nin tampouco con ela, ainda que ela me chame Laurita la trans,
Mira, Laurita, tengo tu número de teléfono, Laurita Latrans. Vale, pois, non, evidentemente que non me chame porque aí non vou estar, non? E foi a raíz do meu traballo, creo, e así mo significaron as MEDEAC en Euskal Herria, que están nomeadamente en Donosti, e as MDMA, que están en Bilbo, e outras compañeiras como a Toguanda de Zaragoza. Hai un montón de compañeiras que andan por aí. Cando a mí se me detén, pois, de repente, empezan a chover, eu estaba dentro, evidentemente, esas 48 horas, empezan a chover solidaridades que eu non me entero. Evidentemente, ali dentro entereime do que era a tortura no Estado español que existe, non? Non se denunciou, pero en todo caso que existe no Estado español a tortura é evidente. E diso podo falar hoxe, merced tamén a terapia, non, da psicoanálise dunha amiga brasileira. E eu creo que aí se foi arroupando, non? Porque realmente todas somos inmigrantes no sistema patriarcal, nos sentimos, algunhas significamos máis nomeadamente somos inmigrantes no sistema heteropatriarcal, entendendo que a hexemonía que se nos impón desde o heteropatriarcado é unha hexemonía férrea e hostil. Ben, pero quedémonos co patriarcado, somos inmigrantes, algunhas sentímonos así no sistema capitalista, no sistema colonizador español, en mil cuestións no sistema das igrexas en xeral, non? Somos inmigrantes porque de continuo se nos piden papéis. E fago un análise, non? Durante moitos anos, ela explicaba, traballei en inmigración para a inmigración, eu sentíme inmigrante, e houve un bienio negro aznarista, que pode ser que volte o señor Ansar a estar por aí, non, paseando polas Cortes, pero en todo caso, houve un bienio negro na política inmigratoria que foron os 2 últimos anos do señor Aznar. 4 dereitos fundamentais foron conculcados, tirados ao lixo, botados ao lixo, que é o dereito a asociación, sindicalización, denuncia e folga. 4 dereitos fundamentais. Houve unha greve xeral, unha folga xeral. Houve unha folga xeral, sí, por aquel macro decretazo que se sacou. Pero na axenda política sindical, política, non estaba vindicar a volta deses 4 dereitos. A poboación inmigrante saímos. Podíamos falar que naquela altura na Coruña fixemos unha manife e podíamos dicir para a prensa, se viñera, que fomos 20.000. Mas para vos non vos vou enganar, eran 20.000 persoas que estaban a ollar o partido Riazor. Na nosa manife éramos menos de 100. O legislador, ese ente que sempre está legislando por todas nós, que nós non sabemos quen carallo é, pero que legisla moi duro, que non era só o Gallardón, era todo o que había detrás do señor Gallardón, era moitísimo máis, é un poder de lobby que están aí, que resume no tema da Igrexa Católica neste Estado español e tamén nos lobbies bancarios, FMIs e demais, miserenta xente que anda por aí, que legisla por nos. O legislador que viu, pois como o conto ese tan feo que sempre nos lo contaron como unha brincadeira cando íamos por aí na rapazada, na acampadas, da araña que se van sacando as patas, non? Araña cando se quita unha pata, araña bueno, como chama, o do laboratorio o científico dille, camiña, cando se lle saca a última pata, o científico resume, araña anda, araña non anda, araña ficou xorda. Ben, iso que antes se fixo coa inmigración, tamén non lo facendo a nós. Quero dizer, a nós, igual que o conto da rá que aparece na internet, tamén o podes ver, unha rá que está en auga, que se vai fervendo, quentando, a rá está contenta porque está nadando en agua tibia, en agua quentiña, cando se dá conta a rá non pode saltar e brincar fora, a rá morre. Un pouco non quero ser catastrofista, pero depende de todas nós de que isto non nos aconteza, non? Cando foi a miña detención, bueno, pois a solidaridade asolagou a prensa, non? Internet, sobre todo, non a prensa, mas quixeramos nós, non? A prensa nunca está xoga do noso lado. Bueno, pois, en xeral, digo, os máis media subvencionados. E aí, pois, viuse que había solidaridade por parte da xente inmigrante, nomeadamente na Galiza, Foro Galego de Inmigración, que había solidaridade de todas as colectividades das raras, das persoas LGBT, Q, I, e todo o abecedario, porque ao final imos chegar aí a ter todo e bueno, pois estamos aí, non?
lésbica, bi, trans. A principio a rede era trans, marica, bollo, puta, inmigrante. Bueno, demos un nome máis acaído, máis para presentarnos no ano 2009 nas Xornadas Feministas de Granada, que vos convido cando existan dentro de 10 anos, 2009, 2019 serán, de ir a onde señan, porque creo que o feminismo galego ten que respirar tamén aires de fora, non? E eses aires de fora son enriquecedores para nós e ao revés, levarlle o que nós estamos a facer, porque moitas veces somos as grandes descoñecidas do noroeste peninsular, o reino ese suevo. Bueno, pois, aí todo iso foi creando e no ano 2009 xa fomos con manifesto transfeminista as xornadas do Estado, que foi unha irrupción, foi emocionante, foi tamén de moito confronto, foi moito de encontrarnos con compañeras de toda unha vida, compañeras dos MCs que nomeadamente aínda están aí, bueno, que están aí a pelexar, aquí na Galiza temos, non? Tamén as ex-MCs, que acaso nunca se deixaron de ser MCs pola bagaxe histórica que tiñan, e aí fomos tecendo a rede transfeminista. A rede transfeminista que plantexa que todas as loitas son todas as nosas loitas, que a nosa solidaridade é imparable, que nós estamos con todas, que se tocan a unha, tócanos a todas. Sei que é unha loucura, non? Sei que é unha loucura tan linda que vola quero impregnar, quero contaxiar se non atende xa. Trátase de cada quen seña o que realmente desexa ser, non é máis. E, sobre todo, hai algo que nos combatemos, e sempre o digo nas últimas palestras, non? Combatamos a tolerancia. E parece unha tontería. A min que ninguén me tolere, porque me encontran e aí sí que mordo. Tolerancia é de aquela persoa que exerce desde unha pretendida superioridade a alguén que pretende que sexa inferior. Non, estamos falando de dereitos, xustiza. Aí non hai tolerancia, é xustiza. Día escolar pola non violencia e a paz. A Stop Desafiuzamentos, houve unha organización en Compostela que nos quiso dar o premio pola non violencia. Precisamente a nós non, rexeitámolo. Se nós algo temos é que diante da violencia bancaria, vamos, os dentes, sabemos que recibimos multas, os dentes, agora coa lei Mordaza algo máis podemos recibir, non sabedes? Igualmente, pois o tema da tolerancia. Eu creo que se algo podo facer é transmitirvos que a tolerancia é algo que se pode entender nas cuestións médicas, non? Pois que teñas intolerancia a cebola ou ao leite ou que for, pero intolerancia en canto a outra persoa, non. Entendo que na historia se pudese plantexar así. Hoxe xa non é acaído. Hoxe é un tema que temos que erradicar, non? Temos que erradicar porque estamos falando de dereitos, por tanto, xustiza. Fagamos xornadas de xustiza, poñámoslle os epítetos ou adxetivos que nos quixeramos a xustiza social, xustiza política, xustiza o que for, vale? Pero nunca máis, e, desde logo, a min que non se me convide, non? Porque falarei de cuestións médicas e non teño intolerancias grandes, non? Vale. E nada, estou... Eso, pois, que me quedan 5 minutos, disposta a encontrármonos en cantas rúas, en cantas barricadas se fagan. Eu creo que os tempos son de reflexión. Eu que pertencín e non escondo da Xuventude Obreira Cristiá, eu quedome con algo que aprendí, non? De ollar, reflexionar e actuar. Temos que ollar a realidade, reflexionar e actuemos. Ollo, porque a represión existe. A represión existe non só a que coñecemos a xustiza, a represión existe tamén por parte de organizacións que non son capaces de convocar unha folga xeral, unha greve xeral no seu momento. Quero dicir, e diante deso temos que utilizar a inteligencia, sobre todo cando ven do poder, cando veñen as ordes de expulsión e os encarceramentos. De nada serve que nos leven, non? Desculpade porque estou últimamente moi centrada no que me poida acontecer. Está aí na miña cabeza, non o dou sacado. E nada, por lo demais, a miña frase de guerra: lume, lume, e máis lume. Grazas. Moitas gracias a Laura. Vamos agora a presentar a seguinte ponente, que é Cristina Palacios Castro, é presidenta de Arelas, da Asociación de Familias de Menores Trans.
é traballadora social tamén, é docente, nai da primeira nena trans que logrou cambiar legalmente o nome en Galicia. O título da súa ponencia vai ser Transformando la sociedade. Nada, decir de Cristina, perdón, que nada, supoño que aportará unha perspectiva diferente en relación, bueno, como nai dunha nena trans. Iso, Cristina conseguiu poñer en boca de moitísima xente, de máis xente, o tema trans e o tema da diversidade, non? Que ao fin é do que estamos a falar, do respeto á diversidade. Ay, he perdido otra... Ah, aquí está. Bueno, aunque no siempre seamos conscientes de ello, cotidianamente nos relacionamos con personas trans, con menores trans. Por eso tratar y conocer la transexualidad es muy importante, porque todo el mundo tiene derecho a vivir su vida con dignidad, sin discriminación, participando activa y voluntariamente en todos los ámbitos de la sociedad y con el apoyo de sus iguales, ¿no?, de toda la sociedad. Todas las personas nos enfrentamos a ciertas normas y reglas sociales sobre lo que es aceptable o deseable,
que hacen referencia a las formas de ser, a los comportamientos, al cuerpo y sobre todo al aspecto físico, y que ejercen un poderoso poder sobre cómo nos comportamos y cómo nos sentimos, sobre todo cómo nos comportamos de cara a la sociedad. Son toda una serie de ideas, de estereotipos extendidos que dirán cosas como que las niñas no son fuertes o agresivas, que los niños no son dulces o sensibles, que las niñas no van a fútbol o que un niño no va a ballet, que una niña no puede tener pene o que un niño no puede tener vulva. Son toda una serie de reglas que todo el mundo nos resistimos a cuestionar y a cambiar y que generan muchísimo sufrimiento a personas que casi siempre son menores de edad. Y como todos sabéis, los humanos hacemos siempre lo mismo cuando nace un bebé. Miramos los genitales y si hay un pene es un varón, un machote. Si hay vagina y vulva, una preciosa niña, así de fácil. Es decir, asignamos una identidad sexual al recién nacido en base a un genital. Pero esta asignación tan rígida y a veces errónea da pie a una dictadura que reparte el mundo en un sistema binarista de cuerpos correctos de hombres y de cuerpos correctos de mujeres, sin dejar hueco a otras realidades, como pueden ser las personas trans. Las personas trans viven una disconformidad interna entre el sexo que se le asignó por error al nacer y el sexo al que sienten pertenecer y con el que quieren vivir socialmente. Y a día de hoy el conocimiento ha avanzado lo suficiente como para saber que esto ni es una enfermedad ni es un trastorno físico-mental, que simplemente es una variante más de la fantástica diversidad humana. La transexualidad, por tanto, es un desafío a la idea de que solo existen hombres con pene y de que solo existen mujeres con vulva y vagina, ya que nacer hombre o mujer implica sentirse como tales, independientemente del cuerpo en el que has nacido. Muchas de las personas trans tienen ese fuerte convencimiento de pertenencia a otro sexo desde que son bien pequeñas, muchas desde los 3, 4 años, que ya con la conquista del lenguaje empiezan a decir contundentemente lo que su cerebro les dicta. Soy un niño o soy una niña. Y esto probablemente no va a cambiar. Ni es un capricho, ni algo que se elija. Desde luego no es algo que se tenga que corregir ni curar. Simplemente se es. De igual manera que todos y todas las que estéis aquí en su momento supisteis que erais niños, niñas o niñes. La diferencia es que a vosotros nadie os cuestionó. Sin embargo, los menores trans necesitan demostrar una y otra vez que lo que dicen es verdad, como si no tuvieran otra cosa que inventarse. De hecho, pasan toda su vida siendo cuestionados, evaluados. Necesitan de un profesional de la salud mental que diagnostique lo que sienten ser internamente, lo que son. Ridículo si lo pensáis bien. En el caso de los menores trans, como digo, cada día la sociedad y muchas veces su propia familia y entorno les dice que no les corresponde decidir, que es un error lo que sienten, que es su cuerpo y sus genitales los que deciden lo que son. Los niños y las niñas trans reciben el mensaje de que él o ella no es buena y de que no es querida tal y como es, con tan pésimo resultado que se les conduce a reprimir y a esconder su verdadera identidad con gran sufrimiento y vergüenza. Como veis, cuando un menor trans descubre tener una sexualidad diferente a la asignada, construye su identidad a partir del menosprecio y la desaprobación. Aprende que en lugar de expresar y compartir su diferencia, la ha de ocultar incluso a los familiares, amigos, profesores, a todo su entorno. Y la pregunta es, ¿cómo se puede crecer con esta mochila tan pesada a tus espaldas? Esta tiranía social de lo que las personas y menores trans deben de ser ha estado provocando que históricamente una parte de la humanidad se ha visto siempre relegada a ningún lugar y a la vez maltratada e invisibilizada. Y como sabéis, lo que no se ve no existe. Esto es el caso de nuestros hijos, personas que desde niños son relegados al olvido, a su negación por parte de quienes les rodean. Y este silencio y negación abarca y se extiende por todos los eslabones de la sociedad, hasta llegar al propio niño que percibe el tabú, que se da cuenta que no tiene derecho a mostrarse públicamente como es, ya que siente y observa que por encima de todo el equivocado es él y que por tanto ha de ajustarse a lo que la sociedad entiende por normal. Fantástica palabra, no sé quién la inventó. Para eso no le queda más remedio que vivir una doble vida, una vida de mentira.
Tener un hijo trans en la actualidad, cuando la temática no es conocida ni visibilizada, puede generar una gran cantidad de miedos y ansiedades con respecto al futuro, incluso inmediato, de nuestros hijos. Si además sumamos a esto las dificultades que un menor trans puede encontrarse en su centro de estudio, la ansiedad y el miedo pueden ir en aumento. Y lo cierto es que en la escuela no se trabaja la diferencia y la diversidad sexual como un valor a respetar. Para nuestros hijos no es fácil vivir su transexualidad cuando en la escuela no se trabaja ni se habla de la diversidad sexual y, sobre todo, no se debate sobre todas esas cuestiones que dificultan su libre expresión. Y así ocurre que los alumnos que no son trans los ven raros, como ven raro a todo el que es diferente, al gordo, al amanerado, a la que cojea, a la que juega al fútbol con faldas o al niño que juega con muñecas. Y es ahí donde comienzan las miradas, el insulto, la vejación, el acoso, los silencios. A veces los silencios duelen más que las palabras. Ignorar a una persona y arrinconarla. Los menores trans son víctimas muy visibles y eso les hace exponerse a un mayor riesgo. Para muchos, cada día es un nuevo reto, cada despertar un sacrificio. Han de ir a escuelas donde se les llama por un nombre que no les representa ni identifica. Se les obliga a vestir con el uniforme equivocado. Usan aseos y vestuarios en los que no deberían ni quieren estar. Es una permanente puesta en cuestión de lo que se espera de ellos, de cómo deben de ser. Se les exige que tengan una fortaleza extrema, que aguanten estoicamente los insultos y las faltas de respeto, el ser ignorados por sus compañeros, porque el que se sale de la norma, el que pertenece a una minoría, es un alumno de segunda clase y, por tanto, no tiene los mismos derechos, por lo que en muchas ocasiones perciben una peligrosa y angustiosa sensación de exclusión social, de estar fuera del sistema. Y ese silencio cómplice, ese mirar para otro lado de casi toda la comunidad educativa, cuando intuyen e incluso saben que algo está pasando, facilita que estas cuestiones pasen cada día contra el alumnado LGTBI, Q y todas las letras que vienen detrás. Y normaliza una violencia que degrada y menosprecia al menor por el simple hecho de ser diferente, lo que provoca que el resto del alumnado perciba el acoso al más vulnerable como una manera de estar en el mundo. El mensaje es claro. Cuando rompes las normas, cuando rompes con lo establecido socialmente, hay un castigo y todo tipo de humillaciones que son evidentes y toleradas por todo el entorno social. Pero nuestros hijos tienen derecho a ir a la escuela pensando en estudiar y no en su supervivencia. Tienen derecho a estar presentes en las narraciones con las que crecen, cuentos, canciones, libros, materiales pedagógicos que se encuentran en las bibliotecas. Tienen derecho a poder denunciar en sus centros las faltas de respeto por motivo de su identidad con absoluta garantía de que encontrarán la respuesta adecuada a su problema. Tienen derecho, sobre todo, a que expresamente y no solo de forma transversal se contemple en los currículos educativos la diversidad sexual, entre ellas la transexualidad, para que puedan reconocerse y nombrarse en los contenidos que se dan en clase, algo que les permitirá afrontar el futuro con orgullo y empoderamiento. Pero, por su parte, toda la comunidad educativa han de comprometerse con una realidad que no puede seguir siendo ignorada. Han de sensibilizarse y formarse para poder dar respuesta adecuada a todos los alumnos, entre ellos los menores trans. Porque solo transmitiendo cada día a todo el alumnado valores como el respeto a la diversidad, la empatía hacia el diferente o al más vulnerable y la paz social como la única forma de convivencia, los compañeros de los menores trans podrán entenderlos, quererlos y respetarlos, previniendo las situaciones de acoso y transfobia que cada día se dan en colegios e institutos gallegos. Por eso, para Arelas es todo un logro, además de alegría, sobre todo un logro con el gobierno que nos toca, haber podido presentar este martes, junto con la Consellería de Educación, un protocolo educativo, que lo voy a nombrar tal y como es, que se llama Protocolo Educativo por la Igualdad de Género, la No Discriminación y la Libertad de Identidad de Género. Un protocolo que busca la identificación, respeto, acompañamiento y, sobre todo, empoderamiento del colectivo trans, de los menores trans, para que, de una vez por todas, acabemos con el maltrato psicológico que muchas familias provocan o hacen hacia sus hijos trans, con las vejaciones y con la transfobia que se dan en los centros educativos gallegos y en la sociedad en general.
Quizá uno de los mayores conflictos de los menores trans aparecen con la pubertad, periodo complicado debido a los cambios hormonales y físicos. Podemos imaginarnos cuánto más difícil será para ellos, además de ser la edad del pavo. Por tanto, te sientes chico y te crecen los pechos, aparece la menstruación, te sientes chica y te empieza a salir la nuez, vello, barba, tu voz se vuelve más grave. La realidad les embarga a veces con gran angustia y desesperación, y casi siempre lo han de vivir solos, sin apoyos emocionales y sin ayuda de los profesionales. Pero quiero aclarar que no en todas las personas trans tiene por qué haber un conflicto entre su identidad sexual y su cuerpo. No todos sienten vivir atrapados en el cuerpo equivocado, una frase que se lee una y otra vez y que personalmente odio. Pero sí es cierto que a veces sienten que su cuerpo va en la dirección contraria, como nos ocurre, a mí me ocurre, o como a casi todos nos ha ocurrido en alguna vez en nuestras vidas. Desde luego, lo deseable sería que la sociedad fuera más abierta, donde la clasificación sexual fuera más flexible. Si recibiéramos a nuestros hijos y nuestras hijas trans sin que hubiera adquirido ningún tipo de prejuicio, podrían vivir con su identidad con absoluta naturalidad y probablemente no desarrollarían ningún malestar con sus genitales ni con su cuerpo. Pero, desgraciadamente, esto no es así. Y nuestros hijos no pueden disfrutar la vida igual que el resto, ya que ellos y ellas tienen la presión constante de su apariencia ante los demás, de su aspecto físico, creando unos complejos que les quita la posibilidad de simplemente ser como son y disfrutarlo. De hecho, muchos testimonios de personas trans adultas hablan, por estos temas y otras, hablan de infancias y adolescencias infelices, perdidas, y nos resulta aterrador saber que el 83% de estas personas han pensado en el suicidio y que la tasa de las personas que lo han intentado es del 41%. Sin embargo, nos llena de esperanza conocer resultados de investigaciones que se realizaron con jóvenes trans a quienes se respetó su identidad, se les acompañó desde las familias y accedieron a los tratamientos para bloquear la pubertad, y se observaron que tanto los indicadores de calidad de vida y felicidad como los índices de ansiedad y preocupación por su imagen corporal fueron iguales o incluso mejores que los de la población no transexual de su misma edad. Fijaros la diferencia. ¿Qué nos indican estos resultados? Que ser transexual no produce dolor ni sufrimiento. Lo que produce dolor y sufrimiento es el abandono, la falta de respeto, las vejaciones, la discriminación social por ser como son. Porque lo que empuja a la muerte, lo que mata, es la transfobia. Me he saltado una diapositiva. Bueno, lo que necesitan en estos casos los menores y adultos trans es que su entorno sea capaz de escucharle, de aceptarle y de quererle tal y como es, de acompañarle en su proceso vital que quizás por su condición tenga sus particulares complicaciones. Y el apoyo y acompañamiento que podemos ofrecer a la sociedad en general a las personas trans, ya seamos familiares, amigos, profesionales o activistas, es muy importante porque influyen en las experiencias de vida, como sentirse parte de una familia, estar a gusto en tu centro escolar, tener una pandilla y planes para el fin de semana, tener pareja, ir a la universidad, viajar, en definitiva, participar en todos los ámbitos sociales, tener experiencias positivas que te ayudan a proyectar un futuro posible. Y como no todo van a ser malas noticias, ni mucho menos, parece que siempre empiezo por lo mal y ahora viene lo bueno, no os preocupéis. Gracias a tantas horas de trabajo de tantas personas, entre ellas Laura, que para mí desde luego es un auténtico referente, en el colectivo trans empezamos a conquistar derechos. Por fin en la sociedad empezamos a concebir otras realidades que antes no teníamos presentes. Los medios de comunicación y las redes sociales nos muestran imágenes de menores trans de todo el mundo que son visibles, que nos muestran que sus vidas son reales y posibles. Como John, el hijo trans de Angelina Jolie y Brad Pitt, o por ejemplo Jazz, una niña trans adolescente, 14 años, que bueno, hace poco fue nombrada por la revista Time como una de las adolescentes más poderosas del mundo porque tiene millones de seguidores en todas las redes sociales. Además es imagen de una cosmética. O Lola, pongo aquí esta para que no confundamos. Lola, primera candidata trans a reina de Carnaval de Canarias, con 17 años. Una chica guapísima, pero sobre todo bella por dentro. Aquí ya en Galicia tenemos a Eli, tenemos a Eric, tenemos a Álvaro, tenemos a Ethan, a Hugo, a Isaac,
a Pablo, que ya veis que está enamoradísimo. Y tenemos a Sara, que está eufórica perdida, como dice aquí. A Sara ya se le pasó la disforia. Lo que nos muestran estas imágenes es que en el momento en que comienzan a ser las personas que siempre han sido, en el momento en que comienzan a vivir pues como ellas son, empiezan a desaparecer todos los miedos e inseguridades, hasta el punto de que una persona, un menor trans, que realiza un tránsito social temprano con apoyo de su familia, puede llevar a cabo una vida tan feliz y exitosa como la de cualquier otra persona. Las familias lo sabemos porque lo estamos viviendo. Y ellos nos demuestran su alegría y agradecimiento cada día pues, a través de sus besos, sus abrazos y sobre todo sus sonrisas. Y nosotros, los padres, las familias, y yo creo que los adultos trans también, solo podemos decir que estamos inmensamente orgullosos de ellos por decidir que ya bastaba de esconderse, de intentar ser quien no eran para que el resto del mundo les aceptase. Nuestros hijos, igual que el resto de niños y adolescentes, han de tener derecho a una vida con dignidad e igualdad de oportunidades. Es un derecho fundamental de todos los seres humanos que debe ser respetado, velado y fomentado por las administraciones públicas y por toda la ciudadanía en general. Es responsabilidad de toda la sociedad evitar las situaciones de transfobia que cada día suceden, pero los poderes públicos tienen la obligación de garantizar el libre desarrollo de la personalidad de menores y personas trans en todos los ámbitos de la vida, educativo, sanitario, social, cultural, deportivo y legal. Solo por nombrar uno, con respecto al legal, efectivamente Sara fue la primera persona aquí en Galicia, primer menor trans, que consiguió cambiar legalmente el nombre y ahora ya son 6 aquí en Galicia en menos de un año. Y fijaros de lo que estamos hablando. Estamos hablando de que legalmente puedas ser la persona que realmente eres, que un documento que se supone que te identifica, pues realmente te identifique, ¿no? Que es el DNI, que ya dicen Documento Nacional de Identidad. Claro, si aparece un nombre que no es el tuyo, difícilmente te puede identificar. Aquí en Galicia, en este ámbito, puedo decir que, ya digo, que todos los que hemos presentado desde Arelas, todos han sido resueltos en positivo. Pero no nos olvidemos que hay muchas personas, muchos menores, que cada día se les está negando en España este derecho, el derecho a ser quien realmente son. Por eso las familias esperamos que nuestras demandas no caigan en saco roto porque no disponemos de mucho tiempo. Nuestros hijos, como el resto de menores, solo tendrán una infancia y solo tendrán una adolescencia. Y queremos que crezcan felices y que de adultos recuerden esta época como algo positivo que les ayude a ser buenos ciudadanos y mejores personas. En definitiva, lo que queremos las familias de menores trans es que nuestros hijos puedan desarrollarse, que puedan crecer, que puedan aprender, disfrutar, estar orgullosos de sí mismos. Queremos que puedan sonreír, que puedan ser. Y para ello muchas madres y padres hemos decidido caminar a su lado. Y como veis, vamos a necesitar que tanto la comunidad educativa como los profesionales, administraciones y todo el entorno social nos acompañéis en esta aventura, porque la vida de nuestros hijos y nuestras hijas va en ello. Y ya tampoco quiero extenderme demasiado, no sé cómo voy de tiempo. Voy bien, como tuvo tantos fallos, bueno. Bueno, ya solo para finalizar, tampoco quiero enredarme demasiado, solo quiero añadir unas pequeñas reflexiones. Y es que basta ya de encerrarnos en un espacio acotado de lo que es un hombre o una mujer, de lo que está bien o está mal, de lo que es normal, que la odio esta palabra, o anormal. Y seamos permeables a la diferencia, a lo que consideramos nuevo, pero que siempre existió. Porque estos niños y adolescentes trans, y también los adultos, cada día nos demuestran que la transexualidad no es una enfermedad, desde luego no es un trastorno, no es solo disforia y sobre todo no es vergüenza. La transexualidad es alegría, naturalidad, riqueza, orgullo. No me quiero emocionar. Y que con su presencia, no voy a echar el moco, con su presencia nos enriquecen como personas. Yo siempre digo, a lo mejor es muy atrevido, pero digo que nuestros hijos, nuestras hijas, nuestros niñes están transformando la sociedad. Así es que, desde luego, a lo mejor es demasiado atrevido, pero yo lo digo. Así es que aceptemos de una vez por todas
que otra sociedad es posible si entre todos y todas la construimos y que por encima de todos los miedos, prejuicios y barreras mentales está el mayor de los derechos de un menor, que es su felicidad. Muchas gracias a todos por acompañarnos en esta lucha y por ayudarnos a hacer un mundo un poquito mejor para nuestros hijos. Gracias. Vale, temos 10 minutiños para preguntiñas. E despois xa facemos un descanso de media hora, vale? Solo quero darle as gracias ás dúas persoas que falaron aí, porque parece que non hai moito, non se fala todo o que se debería falar de todos estes temas, e penso que, bueno, non sei, estou moi contenta, son de Lugo, levaba moito tempo sen estar aquí, estou moi contenta de estar vendo que isto xa se está falando, e na que seña un pouco tarde, un pouco mal, un pouco co arrastro, pero bueno, que quero dar gracias ás dúas persoas que falaron. Por suposto que sí, a verdade é que no ámbito do feminismo moitas veces olvidámonos da diversidade, caemos no que di Cristina, bueno, e tamén Laura, en plan, no binomio muller e home, dai non saímos, non? Bueno, é moi importante ter en conta outras opcións. Mirade, a semana pasada houve unhas xornadas paralelas das compañeiras, alumnos do máster de xénero da USC. Porque non se fala disto. Non se fala da sexualidade das persoas que ten diversidade funcional. Non se fala de nada, simplemente se fala do de sempre. Desa xeneroxía que está ben. É a nosa tamén. Pero nós tamén somos parte da sociedade. E non é que queira que vaya ela, porque para min, tanto como ela, como escoitar algún día algunha rapaza nunhas xornadas lésbicas en Vigo, e que diga, sí, son unha rapaza e teño pene, hostia, perdoade, pero iso creba os conceptos e os cerebros fan cataproc, non? O que ti lle plantexes nunhas xornadas de educación social, mirade, sí, son transexual, son transfeminista, son lésbica, e dixe, hostia, que entendedes que a xente aínda está moi nas, como diste, faltalle, non sei, un verao, non sei, faltoulle un xojador, un caramelo do tarro, non sei como explicar, pero que pase iso no académico, sí que a min cando menos me preocupa, non? Por máis de que ademais parte desa xente foi profesora nosa, non? Eu estudei en Ciencias de Educación en Compostela, e que fa unhas xornadas e que haxa que facer, pois fagamos esas xornadas contra xornadas, ou como se chaman, contra másters, pero ademais os másters que non son baratos, pois por máis que se construan novamente, pois eso, o binomio está moi guai, a homosexualidade, heterosexualidade, non, pero se ti é circunstancial e diversa, non, cousas raras non. Eso, o académico parece que ás veces riñe con iso, non? Eu creo que por iso, bueno, aproveito a ocasión para dicer que, non sei, esta utopía convertida en realidade para aquelas que xa peinamos canas, non? Que joder que, bueno, ainda que non se vexa están aí, pero que é a hostia, non? Porque realmente estáse construindo moitas latitudes e que sería tan doado como que en Ecuador existe unha comunidade, que non me lembro do nome, que podedes encontrar, e cando traíamos a Elizabeth Vázquez de volta, que as mulleres e os homes viven co xénero que realmente desexan durante toda a súa vida e non pasa nada, que mudan o seu nome e non pasa nada. Que, de verdade, todo isto do maldito documento de identidade, que tivemos que loitar tamén, que loitaron outras compañeras antes que a nós para sacar a profesión, que había profesións que eran sus labores, me cago na coroa bendita, cuidado que iso é delito. Quero dicir, pois, dicir cago na coroa é delito. Bueno, pois, estou moi tipificada. Bueno, pois, quero dicir que é para nós unha utopía e que rompo unha lanza porque 1000 anos máis para Arelas sempre cando isto non mude, non? Cando mude, por favor, que Arelas xa, e sobre todo Cristina descanse, non? É imparable. Imparable. Tendes unha luguesa, Paciña e Nanina. Paciña. Mira, decía Cristina que le gusta a palabra normal, a mí tampouco. Hasta que punto crees calquera das que non somos nos mesmas as que as nosas actitudes exiximos que se poñan normas. Por exemplo, un servizo de homes e un servizo de mulleres.
Sí, pero otra utopía ya, pero es que nuestros hijos tienen que ir al colegio cada día, tienen que vivir en el mundo real. A mí me encantaría que hubiera baños unisex. A mí me dicen, tú nunca hablas de género. Yo nunca hablo de género. Yo, si me escucháis, siempre hablo de niña, niño, porque para mí el género, para mí es un problema. A mí me dicen, ¿tu niña de qué género es? Digo, ni lo sé ni me importa, ni se lo pregunto. Tiene 10 años, dice que es una niña y punto. El género, para mí entender, que encima que hay expertas y yo no quiero meter la pata, pero a mí el género, para lo único que sirve es para que la mujer esté por debajo del hombre, nada más. Y para separarnos, tú por aquí, tú por allá. Pero, ¿para qué más sirve? Lo de los baños, en mi casa son unisex, no sé los baños de los demás. Y en el mío, a mi marido, mi hijo, quiero decir, es un absurdo. Pero eso que tú dices, que a mí me encantaría, porque si no existiera género, imagínate qué vida más feliz tendrían nuestros hijos. Pero está ahí. Y con él tenemos que vivir, convivir y luchar contra él. No sé si he respondido a tu pregunta, pero... Claro, compartimos lo mismo, pero entender que nuestros niños, ya digo, tienen que vivir en el mundo real, que es fastidiado para un niño y una niña transexual. Ya, lo es para cualquiera, que tuvimos que pasar, ¿no? Pues imagínate. Y si además de ser trans eres gordo o gorda, o encima cojeas, o en fin, o inmigrante, pues ya la interseccionalidad y estas cosas tal, pues ya no te quiero ni contar. Nanina, querías comentar. Eu creo que o do género e o do sexo, bueno, están aí, podemos cuestionar. A mí me parece que é interesante que os pequenos e as pequenas aprenden da xente grande, aprenden de nosotros, especialmente por imitación. Entonces, a responsabilidade que temos a xente grande é importante. Si nosotros fomos educadas e fomos, como sociedade, en un marcada diferencia de sexos, home e muller, e os homes se cortan o pelo e as mulleres o levan longo e as mulleres así, e as mulleres non se escarranchan, e as mulleres non ten tacos, e os homes poden caerse, ensuciarse, e estupendo porque están descubrindo o mundo. Nosotras fomos educadas en un tipo de sociedade. As cousas teñen cambiado, pero eu creo, en eso igual coincido un pouco contigo, que nosotros seguimos tendo a responsabilidade do que estamos transmitindo. Porque os nenos, as nenas, e os nenes, podemos chamarlos, aprenden por imitación. E nosotros seguimos marcando moitísimo, aceptamos pouco que en cada quen de nós, e cuestionamos, ponemos eso, e o sexo e o género é moito máis difuso do que nos dixeron. Ponémonos a pensar nos nosos excesos, nos nosos cultos, en cantidad de cousas que podemos un pouco máis. Entón, creo que o decíades, ¿no? A mí me gustaría que se formalizara un pouco máis a nosa propia conciencia, ¿no? Ensinamos a través do exemplo, sobre todo que estamos con menores, nais, pais, profesorado, educamos co exemplo, ¿no? No meu centro, os servicios de nenos son azuis e os de nenas son vermelhos. E un centro relativamente novo. Sí, a fútbol sigue viendo niños. A Educación sigue mandando pintar a Consellería de Educación. Sigue mandando pintar. Decía, despois xa non me acordo con vos, está ben, pero presente. Ese acordo na materia que incluir. Os servicios píntense de amarillo, de verde, O do arco da vela. non sei de que. E entremos tamén nos a servicios nos centros escolares, por exemplo, indistintamente. Eu entro no de azul e no vermelho. E a veces me dicen os rapaces, profe, que se molesta, si te molesta te la guardas. Fíjate que uno de los problemas, cuando un niño o una niña trans hace el tránsito social me refiero a vivir ya socialmente como la persona que es, ¿no? Dar ese paso ya de no esconderse, de no ser una cosa en casa y en la calle otra. El primer dilema que se plantea en el colegio es el uso de baños y vestuarios. Es un problemón. Pues lo mandaremos o la mandaremos al de minusválidos, al de profesores, que vaya a mear de tal hora a tal hora. Esto fue una... O sea, unas cosas que tú dices, pero si yo meo con la puerta cerrada, quiero decir, o es que meamos todos con la puerta... Digo, mi hija se va a sentar, o quiero decir, va a ir a su baño o no, o a lo mejor le apetece mear.
Pero los miedos los trasladamos los adultos a los niños. Porque mi hija, cuando hizo el tránsito social, el primer día no se atrevía, le daba cosa ir al baño de niñas, y eso que ella iba vestida de niña y era Sara. Sus propias compañeras le dieron la mano y le dijeron, Sara, tú te vienes con nosotros al baño. ¿Quién le mete los miedos a los niños, los prejuicios? Nosotros. Y los niños, cuando les explicas las cosas, lo entienden a la primera. Los adultos a la quinta o a la décima, o tienes que ir con la ley en la mano. Si no, no lo entienden. Claro que somos nosotros los que creamos todo esto, sí que es verdad. Por eso digo que entre todos está cambiar esta sociedad. Parece una frase muy bonita y rimbombante, pero tiene su sentido. Y lo digo con todo el sentido que tiene la frase. Porque yo quiero para mi hija y para todos los niños y adultos trans, quiero un mundo donde todas estas cuestiones desaparezcan de una vez. Pero tamén para que os adultos non trans sexamos moito máis permeables. Vale. Te lo compro. Ben, algunha preguntiña máis ou algún comentario máis? Eu teño que atrever a preguntar a Cristina. Non tenéis. Que seguro que sí que sabe, porque non somos animais, como se comporta o mundo animal, como fai. O grupo é moi duro cos diferentes, tanto no mundo animal como no mundo humano. Quería que analizaras, porque claro, isto temos que superar pola cultura, polo conocimento, porque a naturaleza é o que fai. Nos temos que superar isto, pero polo conocimento, pola cultura, ou non? Sí, pensei que me estabas facendo... Sí, claro. A miña pregunta sería, o mundo animal, que pasa no mundo animal? Porque isto ten que suceder. Non sei se tú conoces a... Sí, no mundo animal o que pasa é que os documentais, por exemplo, que nos sacan, non sae nunca a homosexualidade, nunca na vida, e a homosexualidade dase. E que temos cadelas e cans, pois sabemos que iso dase, non pasa nada, non? Porque cuestións de que se dan. Evidentemente non teño a CNN para gravar cando estou na casa para que me veña como grave. En canto ao tema trans, tamén hai realidades cando desaparece unha parte da familia que executa outra parte da familia o rol, porque tamén aí habería que falar dos roles, o rol que a outra parte xa non fai, non? Pois se era de ir de caza, pois ir de caza, ou se era de estar coas crianzas, o que for, non? Eu creo que nós evidentemente somos animais, pero somos máis que animais, quer dicir, con todo que amo, non? Pero non sei a pregunta como yo plantexas, porque non podemos buscar, e sí, a mellor sí, pero eu polo menos non estou documentada no tema trans, pero no tema da homosexualidade, que sí que nos abrangue, que nos toca a nós, evidentemente, os documentais temos que ver en internet buscalos, porque cando poñen na dúas, que sei que poñen moitas, que non estamos para velos sempre, pois sempre falan de el león e a leoa, que andan por aí guai. Quero dicir, pero non falan de dous leóns e dúas leoas que tamén pasan de chiripa. Non, senón que o que nos fundamentan aí é o que nos queren fundamentar e nomeadamente desde aí fan a construción para que nos comportemos igual. Bueno, non sei, é que é moi difícil buscar tema trans, a mellor sí, existe hermafroditismo e non se nos escapa, existe, que sería a intersexualidade, a mellor a máis a caída da nosa, pero os temas intersexuais pensemos que el Correo Gallego, un xornal onde vaxa, de prensa linda, fundamentada, na esquerda, Bueno, pois el Correo Gallego nos anos 2000 sacara unha portada na que dicían os señores, xinecólogos e obstetras que facían verdadeiras cirurxías de elección de xenitais sin consentimento da nai ou do pai. E que o dicían así, alegremente, porque, joder, entendes, é a clase médica, coa clase médica a ver quen tuxe, por máis de que teñas gripe. Eles son as persoas. E realmente iso aconteceu de moitas cirurxías de intersexualidade que non nos enteramos. Ou as persoas intersexuais que son as grandes descoñecidas tamén, porque existen. Isto lembra que o Partido Popular nos anos 2000, na época da señora Aznar, falaba de que había que, para definirnos se éramos auténticas ou non, facernos un mapa cromosómico. Entón, bueno, mira, bonita fai no ti primeiro, non? Quero dicir, o mapa cromosómico non só é facelo nós, senón que sería toda a nosa familia, bueno, que vaya, que podería ser, se xa os problemas familiares a aquela altura non eran os de hoxe, pois imaginade, pois,
falar na casa, mira papá, mira mamá, mira 5 irmãos que teño, vinte que imos facer un mapa cromosómico para ver se eu son de verdade. Perdón, é que, non sei, non sei responder e creo que non temos tampouco moita información. Pero investigaremos, Pois se nos volve a facer a pregunta, que hai que estar preparado.